Bos días a todos. Darlle a benvida á xente que está hoxe aquí presenciando este pleno. E comenzamos o pleno de 26 de setembro de 2017 cos seguintes puntos na orden do día. Primeiro, a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 26 de xullo de 2017. Hai unanimidade? Sí, a favor. Segundo punto. Toma de posesión do deputado provincial, don Jesús Manuel. Leo ele. Leo yo ele. Vouche a pasar a ler a fórmula de toma de posesión. Xurades ou prometedes, pola vosa conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de deputado provincial da excelentísima Diputación de Lugo con lealtade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Documentos. A medalla non é a túa, pero, bueno, xa che tenemos outra que non estaban... Sí, xa me faz. Xa che contar. A ver. Chegarei. Ocho ojo de la chanqueta. Non hai problema. Clava. Clava hasta o fondo. Vale. Ben, pois, noraboa. Aplausos, non? Terceiro punto. Proposta de retribucións do persoal laboral temporal en prácticas. Non sei se hai debate. 5 minutos o vocero do Goberno. Bueno, en principio non necesito os 5 minutos. Trátase de elevar o nivel retributivo a 7 traballadores que hai contratados en prácticas. Entendemos que é xusto, é legal, é necesario e mereceno porque están facendo un traballo importante. Entonces, simplemente é eso, súbese o salario a partir do 7º mes hasta o 95%, solamente isto. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Moi brevemente, tampouco creo que sexa necesario os 6 minutos. Aproveito tamén para dar o bo día a todas as persoas que nos acompañan hoxe. En relación a este punto, é para explicar o sentido do voto do grupo que represento, que non vai ser outra que a abstención. Indicar que, indudablemente, estamos a favor de que o persoal en prácticas poida ter unha remuneración por o traballo que está a facer. Pero, dado que se está a falar dun proceso selectivo para optar a esas prazas, que non son, por conseguinte, un proceso selectivo igual aos funcionarios desta casa, pois, indudablemente, esa circunstancia debe de ser tida en conta. Non se deben empregar persoal en prácticas para facer traballos que corresponderían a funcionarios ou a traballadores cuya plaza esteña reconocida na relación de postos de traballo, a ningún dos efectos. E a maiores, o que nos xenera aínda máis sospeita é, unha vez analizado todo o itinerario de algunhas das persoas que están ocupando ese posto, estamos pendentes de confirmar, pero todo incluso parece indicar que algunha persoa acompañou o partido que representa o Goberno en algunhas das listas, ben a nivel municipal e a nivel autonómico, tendo en conta que, ademais, esas mesmas persoas, en algúns dos casos, foron tamén seleccionados como bolseiros. Iso, a priori, non debería de xerar ningunha desconfianza, pero cando analizamos
a valoración dos seus méritos, pois comprobamos que foi absolutamente determinante pois a entrevista persoal, que a subxetividade que iso sempre conleva, pois sen poñer máis dúbidas ao respecto, sí que como mínimo invítanos á reflexión. Creo que non se debe de abusar deste proceso, creo que non se debe de empregar tampouco para intentar meter por a porta de atrás a determinadas persoas, e creo que, indudablemente, os procesos deben de cumplirse garantindo, como administración pública, a libre concurrencia, os principios de mérito e capacidade que sempre debemos apelar como representantes públicos. Creo que o obxectivo fundamental podíamos estar de acordo, pero hai determinados aspectos en todo isto que nos xenera certa desconfianza e vamos a absternos neste punto. 6 minutos o voceiro do BNG. A ver, non tiña pensado xa intervir, pero, bueno, xa que hai debate, en primeiro lugar, nos vamos votar a favor, podendo compartir, máis ou menos, algúns dos peros que se lle pon desde o Grupo Popular. Eu creo que as cousas beneficiosas compensan sobradamente o que son os problemas que pudera haber. Intentar evitar que se precarice a man de obra a base de contratos en prácticas, de bolseiros, etc., sempre é importante, nós sempre estaremos a favor diso. A parte diso, esta proposta conta co aval dos órganos de representación dos traballadores e traballadores desta casa, co cal para nós é suficiente como para non opoñeros. En canto aos peros que poñía a señora Candia con respecto aos procesos de selección, eu quero lembrar que aquí o BNG hai uns meses trouxe unha proposta para eliminar as entrevistas persoais de todo o proceso de selección, fora de funcionarios ou non, e que estamos ás pensas de que o Departamento de Persoal desta casa elabore, por iso se retirou naquele momento a proposta, para que elaborara unha proposta única para traer este pleno para regular todo ese tipo de procesos, co cal aproveito a ocasión para instar a que se faga o antes posible esa proposta para que podamos poñer enriba da mesa todas as nosas aportacións, por decirlo de unha forma. En todo caso, vamos votar a favor. 3 minutos o voceiro do Goberno. Bueno, volvemos ás andadas, é dicir, un proceso que se fai para seleccionar personal en prácticas completamente normal, completamente reglado, no que parece ser que entran personal que participa nas listas do Partido Socialista. Mire usted, hasta que o Partido Socialista chegou á Diputación, todos os traballadores da Diputación participaban nas listas do Partido Popular. Eran metidos a dedo e aquello andaban como perico por su casa. Non lle quero falar da Diputación de Ourense, porque estamos un pouco lexos, pero ven a ser máis ou menos o mismo. Hai 7 bolseiros que pasan as pruebas e na negociación que se fai cos sindicatos considérase que efectivamente non son funcionarios, non é o habitual que se contrate xente como con este sistema, porque efectivamente son 7 dun total de 500 traballadores, son 7, non é o habitual, e tampouco se lle paga o mismo que a un traballador que asume un puesto a través dunha oposición na que ten unha serie de requisitos. Págaselle menos. Leva o conforme dos sindicatos e os tribunales están compostos por traballadores desta casa que lle garantizo a usted que non se corrompen con cuestións políticas. Paren ustedes de achacarlle aos traballadores desta casa que se deixan corromper por non sei que artimañas. Están cometendo unha injusticia moi grande cos traballadores desta casa. Deixen ustedes de facer ese tipo de cuestións, porque con este tipo de insinuacións é o que están facendo. Un proceso completamente legal. É mellor que lles digan ao señor Montoro que nos deixe cubrir, que nos deixe repoñer as jubilacións, que non nos limite esas posibilidades, que nos deixe meter efectivos de outra maneira. Sabe usted que nesta casa se fai oposición, non se fai ni siquiera concurso de oposición. Que eso se podía falar, eu non digo que non, que o que dice o compañero do bloque. Se pode falar de todo este tipo de cousas. Pero paren ustedes de botarlle aos traballadores desta casa que
parece que se dedican a meter xente que participou nas listas do PSOE. Paren ustedes dicir esas cousas porque é totalmente mentira. Aquí entran os que teñen que entrar, os que merecen entrar. Non digo máis, eu creo que queda perfectamente claro que isto é un proceso limpio, un proceso que conta co aval do 100% da parte dos traballadores, dos sindicatos, e que, a verdad, me fastidia bastante que aproveiten este punto concreto do orden do día para volver sobre lo mismo e seguir facendo política con isto. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Cos debidos respetos e sin alterarnos, porque xa lle tiño dito moitas veces que moi poucos argumentos debe de ter o Goberno cando ten que rememorar a época de un presidente desta institución que votou moitos anos, que agora non está con nosotros, como foi Cacharro Pardo. Non? Moi poucos argumentos ten que ter para alzar a voz, ou moi poucos argumentos ten que ter para non defender ou simplemente escoitar a nosa reflexión, que pode ser compartida ou non, pero que este grupo, ademais, indicou que non iba a votar en contra. E non só este grupo, é dicir, reproduzco a intervención do voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que, se non entendín mal, dixo que compartía os peros da voceira do Partido Popular. A marxen diso, sí que, dito a marxen diso, hai un dato que nos preocupa, que vostede perdeu unha oportunidade para confirmar ou desmentir. É moita casualidade e, por conseguinte, sin que supoña ningún ataque a ningunha persoa desta institución, funcionarios desta institución que se cadra máis nesta legislatura que nunca tiveron moi á altura das circunstancias e foron capaces de facer que a institución funcionara a pesar dos despropósitos políticos e non precisamente achacables ao grupo que represento, sino máis ben aos debatares malos entendidos ou faltas de entendemento entre os grupos que vostede representa. E a institución funcionou gracias á profesionalidade dos funcionarios. O ataque, sin que fose así tampouco, era unha reflexión en alto xustificando a nosa abstención, era explicándolle que non compartíamos que se utilizaran contratos en prácticas para sustituir postos que deberían ser desempeñados por funcionarios e que, por conseguinte, tanto o proceso para acceder aos mesmos como a remuneración debía ser a que lle corresponde, aprobada na relación de postos de traballo. E non vou entrar a analizar incluso os perfís, porque iso podía nos levar a discusión, entrar nun análisis máis profundo que nos podría chegar a analizar as decisións do Ministerio de Facenda. O que sí reproduzco é que resulta sospeitoso que unha persoa que vai nas listas do Partido Socialista a nivel autonómico, que vai nas listas do Partido Socialista a nivel local, que creo que a coñece ben un compañeiro que se senta ao seu lado, pois sexa precisamente o seleccionado en todos os procesos. E iso, á marxen de felicitalo por parte do noso grupo, o feito de que a maior parte da puntuación lle veña outorgada por unha valoración subxectiva, pois seguramente, sen poñer en dúbida o traballo de ninguén, a decisión non nos parece o máis transparente e o máis defendible. Dito iso, e como entendemos que o persoal en prácticas debe de ter dereito a unha remuneración, e sin alterarse nin enfadarse, porque pode compartir o que eu lle estou dicindo ou non, pode aproveitar para confirmar ou desmentir o que eu lle estou dicindo, o que non debe é desviar a atención a quen diriximos a nosa reflexión, que nin sequera debíamos de considerala como crítica, que é o Goberno, nunca os funcionarios desta casa, que sempre non só poñemos en valor o seu traballo, sino que lle demostramos un gran respeto, afecto e devoción, insisto, especialmente nesta última legislatura. 3 minutos o voceiro BNG. Pois tampouco iba a intervir nesta ronda, pero xa que se dirixiu a min a señora Candia, pois teria que aclarar os peros eses, non? Eu non me vou meter para nada a analizar este proceso concreto, para nada. Eu só manteño o que levamos mantendo aquí desde hai meses, que necesitamos mellorar a percepción que hai fora daqui sobre os procesos de selección. E falo da percepción existente, non? Que melloraron infinitamente con respecto a cando estaba o señor Cacharro e o Partido Popular anteriormente. Eso é indudable.
Pero tamén é indudable que poden mellorar aínda máis e, sobre todo, que se pode mellorar esa percepción que a sociedade teña deses procesos que aquí se enrolan. Para funcionarios, para persoal laboral e para todo tipo de procesos. E os entes asociados á Diputación, que non é menos importante. Se ao que me refiro eu, as nosas propostas sempre intentan ser en positivo para mellorar o que hai. Nada máis e nada menos. E o feito, como así foi no seu momento, de que siguen existindo entrevistas persoais, non axuda a que a percepción fora daqui seña a máis correcta. Por iso propoñemos a súa eliminación e a súa grabación cando non hai probas escritas. Un minuto para rematar. Nada máis de lo mismo, que as súas reflexións parece ser que volve a reflexionar o mismo, non sabe? Entonces, un xa non sabe que dicirlle. Siga usted reflexionando así, o que pasa é que pare de meterse cos traballadores da casa, porque cada vez que fai usted unha reflexión volva lo mismo, porque os políticos aí que non lle participamos neso. En cuanto á alusión perenne que facen ustedes, fan a ustedes, a de cacharro, perdone, eu non a fixen. Eu falei do Partido Popular, que ustedes son uns malos aprendices de cacharro, xa o sabemos aquí, pero non fagan ustedes a relación con eso, vamos, eu aquí falei do Partido Popular na Diputación, e aquí, en Ourense, eu que non son nada cotilla, voume dedicar a mirar nuns cuantos concellos por aí, a ver cuántos traballadores hai que pasaron primeiro por a concejalía. Xa falamos deso. Nada máis e moitas gracias. Ben, debatida a proposta, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra non hai. Queda aprobada a proposta. Cuarto punto. Proposta relativa á solicitude da Xunta de Galicia de cesión gratuita de titularidade de inmóvel provincial. Non sei se hai debate nesta proposta. A unanimidade. Unanimidade. Quinto punto. Aprobación. Queren debate ou... Hai debate. 5 ou 6 minutos o voceiro do Partido Socialista, do Goberno. Bos días a todos. Felicitar ao novo diputado na súa primeira asistencia a pleno nesta Diputación de Lugo. Unha vez dito isto, pois o punto que nos ocupa é un punto relativo á aprobación provisional do regulamento das hortas do Río Rato. Como se sabe, pois estas hortas, unha vez que finalizou a encomenda de xestión que tiña Suplusa, pois pasou a unha situación na que pretendemos que os hortos do Río Rato sean mellor dimensionadas, que sean todas iguales e, lógicamente, que todos aqueles que teñan direito a elas pois podan ter a oportunidade de ter unha horta sempre e cando, dado o limitado número de hortos que hai, pois podan acceder a elas e que solamente acceda tamén unha persona por familia, que esa persona ao mesmo tempo pois tampouco teña un espacio no que poda cultivar que o teña sin cultivar e que sea susceptible de cultivarse. Con todo isto, nós, unha vez que se aprobe inicialmente, pasaremos logo a aprobación definitiva e despois virá esa selección na que a xente poda acceder e ser titulares dunha horta tanto nesas 3 fincas que temos no Río Rato como na finca de Paradai. Así que en principio, a proposta que traemos aquí e esperemos que todos ustedes teñan a suficiente sensibilidade para facilitar que isto siga o seu curso de maneira que a xente de Lugo poda disfrutar deste espacio público que é un espacio de lecer, un espacio de bienestar no que se pretende que a agricultura ecológica pois sea a base e que de alguna maneira pois tamén redunde nunha mellor alimentación de todos aqueles que teñan a suerte de poder ter a titularidade dun horto destes. Nada máis nesta primeira intervención. 6 minutos o voceiro do BNG.
No, en todo caso, nós votaremos a favor da proposta. Só un matiz, xa que hai ocasión de intervir, que en todo caso que hai que ter cuidado ca palabra ecolóxicos, porque eu creo que é un termo que está perfectamente regulado a nivel legal e que ten que cumplir unha serie de condicións para que un horto seña considerado como ecolóxico, que creo que estes non van cumplir, porque hai un seguimento dunha axencia especializada, etc. etc. Pero é un simple matiz, nada máis, que hai que ter cuidado co nome e punto. Por o resto, estamos de acordo e votaremos a favor. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, moi ben, bons días. Do Partido Popular tamén anunciar o noso voto favorable. Simplemente, o mellor, facer dúas aportacións. Concretamente, na páxina 2, no punto 10.3, cando se fala do outorgamento da autorización para o uso dos hortos, que vostede falou que se fará unha selección, non se aclara esa selección como vai a ser, senón di que se podería ser directamente, se hai un único peticionario, a través ou se hai máis, a través dun procedimento de concurrencia ou mediante a celebración dun sorteo. Dende o noso grupo entendemos que, xa que ten tamén un fin de benestar, un fin social, a cesión destes hortos, entendemos que procedía máis a concurrencia e valorando aqueles ítems de eido social, non? Persoas que estén en desemprego, persoas pensionistas, persoas que teñan menos recursos. Si pode ser deixar o sorteo si fora que houbera varios peticionarios que coincidiran en eses ítems, que estuveran igualados. Si non, nos parecía máis xusto socialmente que houbera unha concurrencia. E despois, en outro punto, e xa remato que non hai moito máis tampouco, concretamente na páxina 10, no punto 38, no apartado G, di que a Deputación non se fará responsable dos roubos ou actos vandálicos que poideran afectar as hortas. Entendendo tamén que estes hortos van a ser cedidos a persoas que teñan unha maior carencia económica ou se vai por esa concurrencia a nivel social, pois entendemos que, xa que o contrato de dinamización, de posta en valor e de mantemento se adxudicou por un valor importante, creo recordar que eran 117.600 euros, unha cosa así, aí ben podería caber un seguro de protección para estas cuestións, xa que entendemos que, ser víctima dun roubo ou dun acto vandálico, non podería ou non debería perxudicar a persoa que está a traballar en ese horto. Simplemente, esas dúas aportacións, esperamos que poidan ser tidas en conta, creo que beneficiarían as persoas que máis necesitan facer uso destes hortos dende un punto de vista social, nada máis. Moitas gracias. 3 minutos, si quere. Agradecer, en principio, xa a boa disposición dos dous grupos para que este regulamento poda salir adiante. Decir que nos pretendemos, en primeiro lugar, con relación ao que decía o portavoz do BNG, que estes hortos efectivamente sean ecológicos. Outra cousa é que, cando cheguemos ao remate de todo isto, eso poda ser posible. Creemos que sí. Despois, con relación ao que me decía usted, decirlle que efectivamente nosotros pretendemos que ese fin social que usted dice que debe pretender este regulamento, sí estamos neso. O que pasa que nesta aprobación inicial levamos ese abanico de posibilidades de manera que, vendo o que vai surgindo a partir de agora, podamos escoller o mellor que, lógicamente, os fines sociales ten un peso importante nesa adjudicación que nosotros vamos a facer. Por outro lado, lógicamente, vai haber un seguro que cubra o que cubren os seguros, o que se contrate nese seguro. Ahora ben, o que non podemos tampouco é, se alguén é usuario dunha finca, dunha propiedade, do que sea, aunque sea nunha concesión como a deste tipo, lógicamente hai que eximir tamén a Administración dese peso que pode ser a responsabilidade
que poda surgir, que esperemos que non surja nada, porque habitualmente non ten por que surgir nada nun tema como o que estamos tratando. Así que, nada máis, moitas gracias. 3 minutos o vocero do BNG. Señor Ferreiro. Entendo que hai unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, o sexto punto. Sexto, proposta en relación coa modificación dos investimentos a executar polo Concello de Monforte de Lemos con cargo aos remanentes do Plan de Infraestructuras e Equipamentos en concellos afectados polo canon hidroeléctrico. Non sei se hai debate. Unanimidade tamén. Sétimo punto. Sétimo, conta xeral do orzamento da Excelentísima Deputación Provincial e da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo correspondente ao ano 2016. Esta é unha dación de conta, non sei se hai debate, se queren debate. Sí. 6 minutos o voceiro do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todas e a todos. En primeiro lugar, gustaríame aproveitar este punto para destacar os datos máis significativos de toda a información económica da Diputación, da que damos conta hoxe no Pleno e que poñen de manifesto que seguimos sendo unha administración saneada e eficiente. En primeiro lugar, destacar que cumplimos cos obxectivos de estabilidade orzamentaria e de regla de gasto na liquidación do exercicio 2016 e, así mesmo, tal e como reflicte a conta xeral no ano 2016, a pesar de aprobar o orzamento 30 de xuño, que foi, sin duda, algo extraordinario, fomos quen de deixar un gasto comprometido do 84,14% do orzamento, que supón máis de 100 millóns de euros e, polo tanto, significa que atendemos as necesidades dos nosos veciños, dos servicios públicos e a inversión. Este Goberno fixo un esforzo moi grande para executar o orzamento do 2016, traballando, como xa dixen máis veces, baixo dúas premisas. A primeira, que é a imprescindible unión entre Diputación e Concellos, e a segunda, que é atender as necesidades dos nosos cidadáns, dando resposta, polo tanto, desta forma ás demandas en materia de emprego, políticas sociais e en infraestructuras. Reforzamos e priorizamos as políticas dirixidas á atención dos dependentes, a reactivar tamén o mercado laboral e o fomento do emprego, así como a colaboración con todos os concellos da provincia de Lugo, garantindo inversión neles, en definitiva, pensando nos nosos veciños. Temos que destacar que a suma dos capítulos 4, transferencias corrientes, capítulo 6, investimentos reais e capítulo 7, transferencias de capital, comprometeron un gasto de 66 millóns entre o orzamento e a incorporación de remanentes de anos anteriores. Polo tanto, creo que este dato pon de manifesto o esforzo do Goberno e a xestión realizada co único obxectivo de incrementar a dotación aos concellos e aos veciños da provincia de servicios e de infraestructuras coa finalidade de mellorar a condición de vida dos lucenses. E polo que respecta ao ano 2017, dicirlles que cumplimos co obxectivo de estabilidade presupuestaria, tamén con a regla de gasto, que, vos pediremos aos concellos que nos digades cales son as inversións que fixaron financieiramente sostibles para acadar ese cumprimento, e tamén que temos un gasto comprometido do 75,13%, que representa 96 millóns de euros, e que a medida que vai avanzando o ano, este gasto tamén se irá incrementando. Moitas gracias. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Bos días. Realmente este punto, en condicións normais, non debería nin haber debate, non? É un asunto de mero trámite. Debo felicitar ao Servicio de Intervención, a Interventora Xeral, polo seu
traballo diario de fiscalización e control das contas da institución, pero pedimos que houbera debate precisamente por un informe de intervención ás contas donde hai uns indicios claros de fraccionamento de contratos. Non me vou centrar en todos, pero sí especialmente nos que se refieren á granja Galloso Castro, con fracturas moi próximas no tempo e cos mesmos conceptos, incluso moitas delas que poderían reflexar que sí existe un fraccionamento de contrato. Curiosamente, pois este informe de intervención foi pasado aos distintos servicios afectados para alegacións e a mesma granja Galloso Castro, que é a máis afectada por eles, pois non contestou a esta petición de alegacións. Isto que quere decir, bueno, a simple vista, parece que a granja Galloso Castro pois que está levando unha xestión deficiente ou máis ben moi deficiente, xestionándose máis ben como se fora unha vivenda particular ou unha taberna de aldea, máis que unha institución que manexa unha parte importante do orzamento desta Diputación, e pediríamos que houbera unha aclaración a este respecto, como diversas facturas cos mesmos importes nas mesmas datas, pois que sumadas efectivamente superan o contrato menor. Iso implica unha mala xestión, esperaremos, porque este informe entendo que será mandado ao Tribunal de Contas, esperaremos que pasa cal é a resposta a esta situación, non? Pero pediríamos que a partir deste momento pois se xestione de unha forma máis eficiente, porque a maioría dos gastos son gastos que se sabe que vai haber, son traballos, moitos deles de mantemento, que habería que mellorar esa xestión. Nada máis. Moitas gracias. 6 minutos o voceiro do BNG. Non necesitamos os 6 minutos, simplemente anunciar a nosa abstención, dado que é un exercicio onde o BNG votou en contra dos orzamentos, o que parece como máis lógico é absternos, neste caso, sin poñer en dúbida, por suposto, o seu traballo de intervención nin as contas que se presentaron. 3 minutos o voceiro do Goberno. Bueno, eu creo que interpretaron en gran medida o que quixeron dese informe de control financiero dos gastos tramitados como contratos menores. Saben perfectamente que ese informe o que pon de manifesto é que de un importe de un total de os 12 millóns casi a medio de euros, pois solamente mostran, se cabe, algunha incidencia, unha cantidade de 294.000, polo que supón un 2,63%, conforme tamén ao informe de contratación. De aquí, saben que a mostra que se fixo foi de todos aqueles provedores que facturaron máis de 3.005,10 á Diputación de Lugo, que son os que están obrigados a presentar o modelo 347 de declaración de operacións con terceiros, e creo que en moitos casos as facturas non representan a mesma actividade ou función, concretamente, no que falaba de a granxa Galloso Castro, evidentemente non é o mesmo sementar que segar ou recoller a erva. Certo é que, como decía, aínda que cuantitativamente as incidencias detectadas na contratación menor son excepcionais, dende o Goberno seguiremos traballando para mellorar as técnicas aplicadas e, como vimos facendo, facendo procedementos abertos de contratación ou contratación divididos en lotes. Todos temos claros que as leis, evidentemente, están para cumplirse. Ata agora, o que a lei establece que se consideran contratos menores son aqueles que non exceden a cuantía de 50.000 euros para os contratos de obras ou de 18.000 euros para os contratos de servicios, e cando estes non teñan unha duración superior a un ano, e tamén establece que se poden adxudicar de forma directa. Eu creo que debemos utilizar os mecanismos que nos dá a lei, porque ás veces pretendemos todos ser máis papistas que o Papa, pero ao final os grandes prexudicados en moitos casos son os nosos veciños, precisamente pola demora desas
contratacións ou servicios que sei que non era o caso ao que se refería o voceiro do Partido Popular. Eu creo que queda bastante aclarado no sentido de que dende o Goberno pois o que vamos a pretender é mellorar, como decía, as técnicas aplicadas e que presenta a través de un informe de intervención, pero ao mesmo tempo tamén recordar evidentemente que son diferentes actividades en algúns casos, aínda que non se presentaran alegacións por ese departamento, como se puxaron de manifesto pois noutros servicios que si as presentaron. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Bueno, a min, evidentemente, 294.000 euros, aínda que é un porcentaxe pequeno respecto ao gasto total, si me parece unha cantidade importante como para tela en consideración, non? Repito o mesmo, a fraccionamento de contrato é ilegal, é unha irregularidade contable, é unha irregularidade, é unha ilegalidade. Entón, repito, son contratos feitos, tramitados como contratos menores de traballos que podían ser programados perfectamente, como é o empacado, o ensilado, a compra de semillas, son traballos que se sabe que hai que realizar, que se pode facer con tempo, non é algo que haxa que facer unha emerxencia que haxa que facer un día para outro, e isto pode facer unha programación anual e sacalo como hai que sacar a un concurso público, a un procedimento aberto, como procedería neste caso. En este caso estamos vendo que facturas moi próximas no tempo de empacado, poño por exemplo, ou de suministro de semillas, que están moi próximas no tempo, están fraccionadas claramente, e que se ve no mesmo informe. E a esta petición de informe para alegacións, a propia Granxa Galloso non contestou. É unha irregularidade, dirá o que teña que decir e veremos como acaba. Moitas gracias. 3 minutos o voceiro do BNG. Para rematar, un minuto o voceiro do Goberno. Insistir en que, ao igual que outros departamentos si presentaron alegacións diferenciando perfectamente e dando as razóns de que eran diferentes actividades, honestamente creo que na Granxa Galloso Castro pois se achega a eso, independientemente de que puidera pasar en algunha adxudicación esa cantidade de contrato menor. Pero insistir en que a mellor forma que temos de atender aos nosos veciños pois é a través da execución do orzamento de todas as administracións públicas e, en todo caso, pois no exercicio 2016 o que intentou facer este Goberno pois foi executar en tempo récord a maior parte do noso orzamento. Moitas gracias. Bueno, pois debatido a proposta, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada a proposta. Octavo punto. Oitavo, moción do Grupo Provincial Socialista relativa á retirada do anteproxecto de lei de modificación da Lei 8/2008 e mantemento das áreas sanitarias da Mariña Lucense e da comarca de Lemos. Neste punto hai unha moción do BNG similar a do Partido Socialista. Propoño debatila xuntas e todo eso. Vale, empeza Álvaro. Rogaríalles que quiten as pancartas por normativa desta Deputación, pois non se poden estar presentes. Así que rogaríalles, se fan a favor, agradecellos a visita, pero sí que lles agradezo que retiraran as pancartas. Gracias. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Repito, debatiremos xuntas as dúas propostas e empeza o Partido Socialista, o voceiro do Partido Socialista, 6 minutos. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días a todos os que nos acompañan
neste salón de plenos e a aqueles que o fan a través das redes ou do streaming, a través do que se está retransmitindo esta sesión plenaria. A verdade é que, vendo a configuración dos asistentes como público a esta sesión plenaria, dámonos conta de que hai moitos frentes abertos en esta provincia que necesitan resposta e que necesitan unha actuación clara por parte das administracións competentes. En concreto, falaremos agora dun problema que afecta a toda a provincia, que se é verdade que se está singularizando na Mariña ou na comarca do sur, na comarca de Monforte, afecta a toda a provincia. O Goberno da Xunta de Galicia, o Goberno do señor Feijóo, o día 2 de agosto, mete na axenda política a modificación da Lei 8/2008 de Saúde de Galicia. Faino sabendo perfectamente pois como é a intensidade da actividade parlamentaria, da actividade social e tamén pois da sociedade en xeral en esa época onde pois a maior parte dos cidadáns que poden disfrutar de vacacións, que non son todos, lamentablemente, pois non están tan pendentes da vida pública ou do que está a pasar. Faino co gallo de retomar daquela iniciativa que xa no ano 2010 tuvo que recuar con ela pola grandísima contestación social que tuvo, que é o desmantelamento da planificación asistencial en Galicia a través da Lei de Saúde. Unha planificación que a Lei 8/2008 distribúe nun mapa sanitario público galego único distribuído en áreas sanitarias que emanan desta lei coa configuración de órganos territoriais con autonomía, con capacidade autoorganizativa para atender á poboación e á demanda asistencial en función pois das circunstancias ou das conxunturas demográficas, xeográficas e tamén epidemiolóxicas. No gallo centralizador da administración de Feijóo, ese presidente que nunha mau enarbola a bandeira da legislatura do rural e na outra mau leva a espada contra o público para vencer a guerra do privado e impoñela na nosa sociedade, adoctrina convintemente as huestes do Partido Popular para que saian a defensa desta modificación legislativa que significa, dende logo, na provincia de Lugo, algo tan simple como a desaparición das 3 áreas sanitarias que tiñamos a toda agora. Non desaparece a de Monforte ou a de Burela, chamado por el Cervo, por algo será. Non desaparecen esas 2 áreas para darlle máis forza á área da rexión central de Lugo. Non, desaparecen as 3 para formar unha só área. E sacan do bolsillo ese instrumento de coordinación dos servicios ou das prestacións chamado distritos. Algo ao que realmente en Galicia non estamos acostumados. Se nos fósemos a Barcelona, pois sí, hai outra empatía da sociedade co réxime do distrito, porque é unha organización administrativa que encaixa dentro da administración local, pero que está pensada para algo completamente diferente, que é para descentralizar a xestión do público, da administración local e achegala aos barrios, achegala aos distritos, a esas demarcacións territoriais que, dependendo do ayuntamiento, poidan ter a súa capacidade organizativa e de implantación de servicios. Non ten nada que ver co distrito que plantea a modificación da lei agora proposta e avalada polo Partido Popular. Unha modificación que configura o distrito precisamente como o marco de referencia de coordinación. Pero que vai a coordinar o distrito? Pois precisamente aqueles recursos sanitarios, asistenciais públicos existentes no seu ámbito territorial que coa modificación do artigo 68 corresponderá á área de xestión decidir. Eso é o que vai a pasar. É verdade que consigue o Partido Popular con esta proposta un hito social que é importante, que é a contestación, o reproche, o rexeitamento de todo o mundo. Todo o arco parlamentario da
do Parlamento galego, onde estamos representados todos os veciños desta autonomía, excepto o grupo propoñente, está en contra desta modificación. As asociacións de doentes, as asociacións de profesionais dos distintos niveis asistenciais e clínicos sanitarios están en contra. Non hai ninguén de acordo con esta proposta que plantexa o Partido Popular e que, en concreto, para a provincia de Lugo, ten unhas consecuencias dramáticas, que son directamente a desaparición deses dous polos sanitarios que son a área de xestión da Mariña e a área sanitaria de Monforte de Lemos, que perderán, porque así o vai a ser, ou dependerá da vontade política de quen tome unha decisión nun despacho de Lugo, nos peor dos casos, nun despacho de Santiago, sobre os servicios que vamos a recibir os que esteñamos pois na área territorial de eso que agora pasan a ser distritos. Unha degradación importante para os veciños que fundamentalmente son do rural os que se reciben a asistencia pública a través de esas áreas sanitarias. Unha cuestión que, dende logo, non se pode consentir. O Hospital de Monforte e o Hospital de Burela, as áreas sanitarias da Mariña e do Monforte, foron un antes e un despois na percepción e tamén na calidade e na intensidade ou incluso nos servicios que se recibían por parte deses usuarios. Que criterios xeográficos nunha provincia coas dimensións que ten, coas diferencias xeográficas e demográficas tan manifestamente coñecidas entre o norte, o sur e o centro, avalan que se integre todo en unha soa área sanitaria, de que eu saiba ningún. Que iso vai a significar que médicos do Hospital de Lugo poidan ir a Monforte ou a Burela a atender pacientes? Sí. E xa o podía significar sin a SEOXI e sin a desaparición das áreas sanitarias. Eso é a coordinación do Servicio Galego de Saúde en xeral. Eso fíxose sempre, non é un invento do señor Feijóo. Agora, que vai a significar? Vai a significar que Monforte ou que Burela non ten por que contar con un servizo propio dunha modalidade especializada en base pois, ás súas características ou ás súas implantacións epidemiolóxicas no seu ámbito xeográfico. Vai a significar que, pois hai que atender a doentes dunha concreta patoloxía, pois ao millor vai un profesional do Hospital de Lugo a atendelos ali. Ou non, pero, dende logo, non van ter a capacidade de implantar por sí solos, cos seus recursos, na súa autonomía, na súa autoorganización, a prestación destes servicios que, por certo, estaban dando moi bons resultados. No meu paso no que tuve moitísimo contacto coa sanidade pública de Galicia, recordo o sentimento de satisfacción que xeraba cando un servizo especializado de Burela participaba en congresos internacionais coa aplicación de novas técnicas quirúrxicas ou novas técnicas terapéuticas ao máximo nivel, cando menos, europeo. Con eso queda os albores da decisión que poidan tomar en Lugo ou que poidan tomar, no peor dos casos, en Santiago. Sin entrar en outras cuestións que entraremos seguramente na seguinte intervención, porque de verdade gustaríame que hoxe o Partido Popular poidese aclarar aquí alguna diferencia que hai entre a planificación que se fai do novo mapa sanitario na provincia de Lugo e outras provincias de Galicia. Supoño que na súa intervención, para justificalo, terán ocasión de facelo e, senón, pois xa lle lo preguntarei. Dende logo, un anteproxecto de lei que recibe a contestación de todos os estratos sociais vinculados que teñen algún tipo de vinculación ou de influencia sobre ou por parte do sistema sanitario público de Galicia, que xera a contestación social que está xerando, é para pensar moito o feito de retiralo e reformulalo dende a participación social, que, ao fin e ao cabo, é o que propoñemos o Grupo Provincial Socialista coa nosa
proposta que levamos a este pleno, que se retire o anteproxecto de lei, que se dote suficientemente con recursos económicos e humanos e materiais a Lei 8/2008 de Saúde de Galicia e, de logo, que se avalíe tendo en conta aos representantes locais, aos sindicatos, aos colexios profesionais, é dicir, a todas as partes implicadas, que se avalíe as modificacións que necesitamos para dar cumprida asistencia precisamente á grande demanda da sociedade actual, que é a do Servizo Asistencial de Saúde. 6 minutos o voceiro do BNG. Sí, moi bon día a todas e a todos. Pois, coincidindo ao 100% coa exposición feita polo portavoz do Partido Socialista, reafirmámonos, obviamente, na postura que vimos mantendo, non de agora xa, senón na postura que o noso grupo político mantuvo xa no 2013, cando se decretaron, cando se crearon os espazos organizativos de xestión integrada, a SEOSI. Aí, a partir do ano 2013, empezou a decadencia da asistencia sanitaria nas zonas de Monforte e da Mariña. Son datos constatables. Coincidimos plenamente tamén co clamor social que hai ao respecto. Coincidimos e agradecemos o traballo que están desenvolvendo esas plataformas sociais, tanto na Mariña como en Monforte, donde hai colectivos de todo tipo e de todo espectro ideolóxico, dito sexa de paso tamén, porque a sanidade non é unha cuestión partidaria, pode ser unha cuestión ideolóxica de como se concibe, pero nós, desde logo, que non coincidimos para nada coa ideoloxía que o Partido Popular ten a respecto da sanidade. Remitímonos ao que veu acontecendo nos últimos anos. E remitímonos, vou a dar un dato, eu como concelleiro asistín a unha reunión convocada pola Consellería de Sanidade semanas pasadas en Santiago de Compostela, donde asistiron varios alcaldes da miña comarca e concelleiros. E ali os técnicos e cargos políticos do Partido Popular nos falaron das supostas bondades desa reforma. Pero no que moito insistían e siguen insistindo, concretamente o que estaba ao frente da OAXE de Lugo, o señor Ramón Ares, que era o que estaba nesa reunión, que eles tiñan que planificar en función dos recursos existentes. Claro, se o señor Feijóo recorta eses recursos existentes, pois claro que os directores os representantes ou portavoces da SEOSIS tenen que xestionar con eso. Pero é o Partido Popular quen está quitando recursos á sanidade pública. É o Partido Popular. Nosotros, como dicía antes, xa nos posicionamos no ano 2013. Posicionouse casi todo o mundo. Prácticamente todos os grupos políticos, colectivos sociais, houbo movilizacións importantísimas, tanto no sur como no norte da provincia, sigue a sabendo, eu entendo que as vai seguir habendo, asisto a elas, obviamente, porque tenen razón os veciños e veciñas que están organizados nesa plataforma. E como dicía tamén o señor Álvaro Santos, este iba a ser a legislatura do rural. Pois o rural, concretamente, é o máis prexudicado por esta modificación. O rural é o máis prexudicado, sobre todo na atención primaria, na asistencia na atención primaria, que é outra das grandes damnificadas desta modificación legislativa que pretenden levar adiante. Non temos máis que ver, e curiosamente aquí temos traído moitas mocións a respecto da falta de médicos en moitos concellos da provincia, falta de personal sanitario en moitísimos concellos da provincia, e iso ven ocorrindo desde o ano 2013. Efectivamente, planifícase todo desde un despacho de Lugo, descoñecendo totalmente a realidade social e a realidade xeográfica das comarcas que componen esta provincia. Eu non sei, aquí hai diputados mariñáns
que miren o conta quilómetros canto lles levou chegar hoxe a Lugo, os que veñan de Viveiro ou os que veñan da outra punta de Ribadeo ou os que viñeran de Vicedo, se é o caso, e o mismo no sur. Si eso, o que proponen con esta modificación legislativa é achegar a sanidade ao paciente, ao doente, desde logo que nós non estamos de acordo. Eu creo que vostedes deberán recapacitar. Vostedes, que a maioría dos que están aí enfrente son concelleiros e son alcaldes, están en contacto directo ca cidadanía. Eu creo que deberán reflexionar, porque outro paso máis nesta involución que iniciaron hai 4 anos é fundir a sanidade pública na miseria, prácticamente. Xa digo, moitísimas especialidades, poderemos falar despois na seguinte intervención, e non me quero estender máis, podíamos enumerar a cantidade de servicios e de especialidades que se perderon nestas 2 áreas, tanto en Monforte como na Mariña. Polo tanto, nós o que pedimos é a retirada deste anteproxecto e o mantemento desas áreas sanitarias de Monforte e da Mariña, porque é a única forma de manter a asistencia sanitaria cerca do doente. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Pois, moi bo día novamente. Aproveitamos os 6 minutos que dispón o meu grupo para explicar co texto do anteproxecto en man, sin maior documentación que este texto, a modificación que pretende levar a cabo o Goberno da Xunta de Galicia da Lei 8/2008. Unha modificación que afecta a 15 artigos e que engade 3 máis, pasando ter este texto normativo 140 artigos. Básicamente, esta modificación céntrase en 7 apartados. Por un lado, no que atinxe a organización territorial, hai unha modificación no relativo á participación social, regúlase a condición de autoridade sanitaria, dáselle unha nova función sobre a avaliación do impacto en saúde das políticas públicas, hai modificacións en materia de persoal, hai modificacións en materia de formación e, en último lugar, un novo título para unha comisión interdepartamental en materia de educación e saúde. Deixando o que máis preocupación despertou nos veciños e veciñas da nosa provincia e nos mesmos que a organización territorial, non vou a pasar sen puntualizar en que aspecto se modifica no resto dos 6 restantes. No que a participación social se refire, afectando o artigo 32 da Lei de Saúde Galega, búscase, ou ten como finalidade, simplificar a regulación dos órganos de participación, partindo desta existencia dun órgano a nivel autonómico e outros de cada área sanitaria, e poño en valor a integración dos concellos dentro dos mecanismos de participación, toda vez, e xa falando como alcaldesa, pois temos a oportunidade de estar máis próximos aos nosos veciños e veciñas. Afecta a modificación ao artigo 33 da Lei de Saúde Galega, donde se determina a condición de autoridade sanitaria. Esta modificación realízase para concretar que teñan esa condición as persoas responsables das funcións e competencias que lle corresponde á inspección sanitaria e de saúde pública. No artigo 37 establece que o persoal que realiza funcións de inspección no ámbito sanitario teña carácter de autoridade sanitaria, según teño entendido unha reivindicación do propio persoal. Engádese unha nova función que lle vai a corresponder á Consellería de Sanidade no artigo 107, consistente no fomento da avaliación do impacto en saúde das políticas públicas, escoitando así a Organización Mundial de Saúde como unha combinación de procedementos, métodos e ferramentas a través das que se pode avaliar unha política, un programa ou un proxecto en relación aos efectos potenciais sobre a saúde da poboación e a distribución de tales efectos. Modifica, no relativo ao título 8º, o relativo aos empregados e empregadas públicos do Sistema de Saúde de Galicia en materia de selección e provisión, establecéndose a posibilidade
de que a convocatoria de concursos de traslados poida manter a súa vixencia no tempo a través de resolucións de adxudicación sucesiva e periódica e, así mesmo, introdúcese o concepto de itinerario profesional o cal pode ser tido en conta para a estructuración dos sistemas de selección e provisión. No título 9, a Lei Galega de Saúde xa fora modificada na súa meirande parte pola aprobación da lei que autorizou a creación da Axencia Galega para a Xestión do Coñecemento en Saúde, quedando derogados os capítulos 2 e 4, e na modificación engádense a innovación e os artigos 125 e 131. Finalmente, hai un novo título que crea a Comisión Interdepartamental en materia de educación e saúde. Establécense 3 artigos, a regulación básica relativa á finalidade, á composición e ás funcións deste órgano, que ten como obxectivo a coordinación de actuacións entre as consellerías competentes en materia de sanidade e educación. Deixando para o final a mención literal que o propio anteproxecto regula a nova organización territorial, establecendo 3 niveis, as áreas, os distritos e as zonas. No que atinxe ao distrito, que máis nos preocupa e nos afecta, especialmente os veciños da Mariña ou os veciños da zona de Monforte, definios deste xeito, non tampouco evitando poñer en valor que por primeira vez regulado en lei ou ca forza que iso supón, aparece recollido a obligatoriedade de asistencia do Hospital da Mariña ou de Monforte e define estes distritos, decía, configurándose como divisións territoriais das áreas, constituindo un marco de referencia da actividade da atención primaria, hospitalaria e sociosanitaria que se establecerá ao redor do hospital existente no seu ámbito territorial. Conforme a este criterio, existirán 14 distritos sanitarios que toman como referencia a institución hospitalaria existente no seu ámbito territorial, mantendo a agrupación de concellos que se realizan nos decretos de creación das EOXIS, e os distritos indicados son os seguintes, facendo referencia aos que nos afectan na nosa provincia e, por suposto, ca súa designación nominal. Lonxe de facer unha interpretación sanitaria, é dado que, no meu caso, carezco do coñecemento suficiente para iso, sí que me gustaría poñer en valor 2 aspectos. Por un lado, a transparencia no propio procedimento, decía o voceiro do Grupo Socialista que arrancaba o 2 de agosto a actividade parlamentaria, o que arrancaba o 2 de agosto, e seguro que coincidirá comigo porque sabe que non estou faltando a verdade, é a transparencia do texto íntegro do anteproxecto que, facendo ademais cumplimento da normativa que nos rixe como entes públicos, pois se producía no portal de transparencia para invitar as súas achegas e as súas aportacións. Tamén poño en valor esa convocatoria a que facía referencia o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, que, como sabedes, somos, ademais, veciños de comarca e tivemos a ocasión de compartir esa reunión de traballo onde os técnicos da Consellería, tamén nun exercicio de proximidade, de transparencia, probablemente houbera situacións similares. Eu teño que decir que é a primeira vez que se me convida a poder facer aportacións ou a poder escoitar unha explicación polos técnicos competentes da Consellería sobre o texto normativo. A partir de aí, por suposto, poñéndonos a disposición de todas as persoas, plataformas profesionais que queiran facer aportacións enriquecedoras a este proxecto normativo, non deixamos de, non é a palabra defender, porque entendo que aquí non se está producindo ningún ataque, estamos nun escenario absolutamente democrático e participativo, en donde todo o mundo debe de facer as súas aportacións. Non sei se a institución provincial fixo algunha alegación ao respecto como goberno, me refiro. Se é así, por suposto, estamos á súa disposición para refrendalas e coincidimos no contido, pero máis alá diso,
creo que temos os mecanismos suficientes como para, estamos no momento procesal oportuno para facer as aportacións que melloren o texto e ir máis alá que non pedir a retirada. Estamos nun momento en donde podemos corrixir aquelo que non esteña no noso agrado ou que poida enriquecer as disposicións dos 17, dos 15 artigos máis os 3 que se engade que modifican da Lei Galega de Saúde do ano 2008. 3 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que non sei se me preocupa máis o anteproxecto se a explicación do Partido Popular na provincia de Lugo. Non sei que é peor. E non sei onde perderon a conexión os de Santiago cos de Lugo. Porque ata agora, home, é verdade que con argumentos banales da mobilidade dos médicos, da menos mobilidade da xente, etc., bueno, pois trataban de soster isto en que podía incluso mellorar as prestacións nos hospitais de Burela e Monforte. Pero vir aquí a decir que a modificación de 15 artigos de 149, que non son artigos calquera, non son uns artigos calquera, señora Candia. É como se dicimos, imos cambiar solo unha lei en España, a Constitución. Non é unha lei calquera, é unha lei capital. Que esa modificación dos artigos, digan, vostede aquí, porque deu a sensación, ou a mellor non se explicou ben, ou eu non entendín, que había que cambiar a cuestión da autoridade sanitaria, que era un reclamo do sector, que había que cambiar para a evaluación do impacto das políticas de saúde públicas e que había que cambiar incluso para o personal, o itinerario profesional, a cuestión dos traslados, o concurso de traslados e todo o demais, está moi ben. Pero iso non motiva que se cambie o mapa sanitario galego, que se cambie, que se acabe en Lugo coas áreas sanitarias. En todo caso, será consecuencia da modificación dos artigos 67 e 68 das áreas sanitarias e dos distritos, terán como consecuencia que haxa que cambiar cuestións na carreira profesional, no método de acceso e demais dos profesionais. Non lle ao revés. Se vostedes non tocaran as áreas sanitarias, podían facer as outras modificacións que non sufría ninguna controversia a legislación. O gran problema, o gran debate, a grandísima discusión está no reformulamento do mapa sanitario de Galicia, que lle insisto que en Lugo significa que desaparecen as 3 áreas sanitarias para integrarse nunha área sanitaria única, provincial, e que, bueno, pois en función do que se decida, atenderá as demandas asistenciais do diferente territorio. Significa un cambio importante. É verdade que na área sanitaria de Lugo tiñamos un problema de distancias, de tempos de desplazamento, de tempos de acceso ao punto hospitalario en zonas pois tan singulares como a montaña, onde hai usuarios que tardan 1 hora e pico apurándose en chegar ao seu hospital de referencia, que é o Hospital de Lugo. É verdade que con este replanteamento que fan ustedes xeran certa homoxenidade, pero non homoxenizan o da montaña co de Sober, que podía chegar ao seu hospital en 30 minutos. Homoxenizan o de Sober co da montaña, é dicir, agora o de Sober, o do Sabiñao, ou o de Burela ou o de Viveiro, pode tardar 1 hora e pico en chegar a un hospital onde lle van a prestar a súa asistencia, cando antes, se estuvesen convintemente dotados, podería chegar en media hora ou en 25 minutos ou en 40. Esa é a igualación que fan ustedes. En vez de igualar o peor respecto ao millor, igualan o millor respecto ao peor. E iso non se pode consentir. E saben vostedes que se pide a retirada porque o que hai é que avaliar a realidade do sistema sanitario e ver onde hai que actuar para que mellore incluso a percepción que teñen os usuarios. En nada mellorou coas EOX e coas áreas de xestión integrada. En nada. Se non somos capaces de dotar, de coordinar convenientemente toda a atención primaria, e iso atendendo ás singularidades de cada territorio, tampouco vamos a aliviar a atención especializada. Eu non creo que hoxe un veciño de Friol, como a min, que para unha consulta de alergoloxía
ten que esperar 1 ano e 8 meses, no millor dos casos, para ser atendido pola especializada, e que despois de un ritual de reclamacións e queixas en atención ao doente consigue que lle adianten a cita a 1 ano e 6 meses, estea ben atendido. Non creo que estea ben atendido. E iso non o vai a solucionar a área provincial única ou a área sanitaria única. En todo caso, empeorará. E o que vamos a facer é que esa consulta de alergoloxía que non había, por exemplo, no Hospital de Monforte, agora vai dicir, usted ten unha consulta de alergoloxía, ou sí ou non, depende de se mandamos ao profesional ou non o mandamos. Se o mandamos pode tela. Entón, e que tempo de espera vai ter, como non é un servicio permanente, coa súa dinámica de funcionamento dentro da área sanitaria? Bueno, pois atenderá uns días e outro non. O de Lugo esperará máis e o de Monforte esperará máis. E todos esperaremos máis. Mentras vostedes, sin repoñer efectivos sanitarios, sin repoñer médicos, sin repoñer traballadores da sanidade pública, xestionando moitísimos menos recursos, porque os recurtaron, tratarán de aparentar que teñen moitos máis. Pero o paciente, o doente, seguiremos esperando anos e pico ou 2 anos por consultas especializadas. Unha cuestión que creo que no século XXI non debía ser asumible por un servicio público como é o de saúde de Galicia. A outra cuestión que me gustaría que explicasen, porque quizás aí estea a razón de todo, é por que en Lugo desaparecen as 3 áreas sanitarias, pero non pasa o mismo na Coruña ou en Pontevedra. Que medo teñen a facer unha área sanitaria provincial na Coruña ou en Pontevedra? Por que nos castigan os de Lugo coas nosas singularidades territoriais, demográficas e epidemiolóxicas a fusionarnos nunha soa área e, sin embargo, as de Coruña non se atreven a tocalas? Alguna razón haberá, e esperemos que non sea a de sempre, a de satisfacer determinados lobbies, determinados intereses económicos e, dende logo, a de primar a inversión e a acción pública e política no eixe Coruña-Vigo en vez de no do interior, que é onde están os que, co seu traballo, foron tecendo a bandeira do rural. Non se esquezan, se levan a bandeira do rural, levan os veciños de Lugo tecéndoa. Se, en realidade, con quen queren ir cos veciños das áreas máis desenvolvidas, non embandeiren a bandeira do rural, porque non lle están ali. 3 minutos o Concello do BNG. Sí, eu iba a empezar a segunda intervención facendo unha pequena reflexión e dicindo á señora Candia que nós xa sabemos ler. Tamén o lemos, Sí, tamén o lemos. Parece moi ben a explicación que deu e no tono en que a deu. Un tono bastante diferente ao que determinados cargos políticos do Partido Popular e concelleiros do Partido Popular están realizando estes días por toda a provincia adiante, pero, sobre todo, en algún concello concreto, como, por exemplo, os seus compañeros do Partido Popular de Ribadeo non quixeron debatir esta moción e ausentáronse do pleno. Ontes no pleno de Barreiros, o Partido Popular tampouco quixo debatir. E, polo tono da súa intervención, dá-me a impresión de que non quere debatir, porque, xa digo, ler simplemente o que pon o doga, eso, mellor ou peor, sabémoslo facer casi todos, non? A nós o que nos interesa é a postura final que van a ter. Eu xa adiviño, lóxicamente, que será votar en contra destas propostas. Será votar en contra da proposta que presenta o Bloque e a que presenta o Partido Socialista. Pero, para chegar aí, eu quixera que puxeran razóns encima da mesa vostedes polas que votan en contra desta proposta que pide o mantemento das áreas sanitarias de Burela e Monforte, con todo o que eso conleva. Preguntaba Álvaro Santos, por que fusionan Lugo? Por que fusionan Lugo? Que intereses hai? Efectivamente, pois, esa é unha das principales claves deste problema, e vostedes sábeno,
Que ocorre aquí en Lugo? Donde está o grosso das clínicas privadas da sanidade? Na capital. Na capital. Non está en Monforte, nin está en Burela. Efectivamente. Agora, miremos a carta de servizos que tiña o Hospital de Burela cando se concebiu e o de Monforte xa nos anos 80, que levan 30 anos existindo, que carta de servizos tiñan e que carta de servizos tenen agora e que carta de servizos tenen desde o ano 2013, que para nós é unha data clave. O ano 2013 foi o inicio do desmantelamento dos hospitais de Burela e Monforte e das súas áreas sanitarias e da atención primaria que depende de cada un deles. Podíamos enumerar, estar aquí enumerando, e sábeno moito mellor veciños e veciñas que xa empezaron a ter que coller o coche outra vez e desplazarse á capital desde o sur e desde o norte. E, efectivamente, desplazarse pois por unhas vías de comunicación que temos que en moitos casos pois son bastante do siglo XX, por non decir en algúns casos do XIX, non? Si vamos a esa relación de eivas que vimos observando, antes faleilles das eivas en atención primaria, pero non temos máis que ver pois demandas de moitos veciños e veciñas que nos dicen que os marcapasos, por exemplo, agora implántanse en Lugo, cando se implantaban en Monforte, en Burela. Os prematuros tenen que nacer en Lugo. Ali hai un dito na comarca da Mariña que é non queremos nacer na xesta, non? Porque moitas mulleres tuveron que dar a luz na xesta subindo para Lugo hai 35 anos ou por aí. Hai rapaces e rapazas que tenen esa idade e algún naceu na xesta. Non vai a ser que teñan que nacer outra vez na xesta porque o fiouco ao mellor está pechado outra vez e hai que nacer na xesta, non? Non quero frivolizar con este tema, que é un tema moi serio, pero sirva como exemplo. Intervencións de hernias inguinais, operacións de fimose, a traumatología non urxente, as resonancias magnéticas, intervencións de cataratas. Eso estamos vendo desde o ano 2013. Día sí, día tamén. É o que dicía na primeira intervención. Un continuo goteo, un continuo goteo, un continuo goteo. E despois, derivacións a esas grandes clínicas que hai ao redor do Hospital Xeral de Lugo. Con eso, creo que dou boa resposta ao que preguntaba o señor Álvaro na súa intervención. Efectivamente, ustedes estes días non se cansaron de darlle o veo, non? E tachando, pois, os que nos opoñíamos e opoñemos a esta modificación legislativa de que aí están os de sempre e os da pancarta. Se hai que estar na pancarta, se é para estar cos veciños, para defender a sanidade pública, que non lles queipa a menor dúda que ali estaremos sempre. Falaban de 8.579 consultas no Hospital da Costa por especialistas de Lugo. Home, pois a solución sería ter eses especialistas pois no Hospital da Costa ou no Hospital de Monforte, non? Que non se tuvera que desplazar naide, que estuveran ali. Pero antes sí se podían ter, pero agora vai decidir Lugo cales se van a ter, cando van a viaxar a un hospital ou a outro. O mismo pasa no caso de oncoloxía, que se levan especialistas oncolóxicos, salen ás 8 da mañá de Lugo, chegan ali ás 9 ou ás 9 e pico, e a 1:30 da tarde, pois tenen que volver, porque ás 3 tenen que estar outra vez aquí, porque eles pertenecen ao Hospital de Lugo. Creen ali ese servicio, como anunciou o seu diputado Dani Vega, acompañado de, creo que era Encarna Amigo, que se iba a crear o servicio de enfermería especializada en oncoloxía, e da noite para mañá, pois, desapareceu a proposta. E foron ustedes mesmos que nos propuxeron, que hai que ter valor tamén, hai que ter valor, E, bueno, como lle queda unha segunda intervención a portavoz do Partido Popular, espero que nos die, pois, razóns de peso para opoñerse a esta proposta que facemos, que é manter as áreas sanitarias de Monforte e de Burela. En ese caso, que fale como afectada tamén, porque é dunha comarca que está a unha hora de Lugo capital. 3 minutos a vocera do Partido Popular. Se quere, señor Veiga, poido recordarlle cal foi a aportación que fixo vostede na reunión que mantivemos cos técnicos da Consellería.
aportación na que, ademais, eu estaba de acordo, porque houve un bon ambiente, insisto, todo o mundo saeu máis ou menos convencido de que esta reforma non empeoraba, ao mellor detrás dese convencemento estaba o descoñecemento que somos políticos non sanitarios e había algún aspecto que se nos escapaba. Pero sí que vou poñer en común con todos vostedes, porque además eu estaba de acordo, e fixo unha reivindicación de que o que tiñamos que facer era volver a manter a antigua provincia de Mondoñedo. Así rematamos a reunión informativa cos técnicos da Consellería, en donde os meus compañeiros sonriron e rematamos con esa afirmación de que moitas veces o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Popular, aínda que ideolóxicamente nos coloquen nas antípodas, estamos de acordo cas cousas. Xa lle dixen que inicie ese traballo que eu vou apoiar. Sabe que non minto porque ali había moita xente en donde se sinteu moi sorprendido porque subín no ascensor con vostede e que a concellala do BNG e dixéronme que xa vos convencera. Iso pode parecer un exemplo pouco serio, pero foi realmente a aportación que fixo o noso compañeiro, que lle recordo co afecto e respeto que sabe que lle teño e que, ademais, sabe que coincidimos en moitas ocasións. Eu, indudablemente, tamén podía preguntarlle ao voceiro do Partido Socialista, non tiña vontade, pero dado o tono no que se dirixeu a min, si vostede suscribía esa proposta de ordenación sanitaria que no ano 2008, en outubro concretamente, o seu Partido Socialista pretendía poñer en marcha, os galegos non lle deron a confianza e non puido facelo, pero este documento é o suficientemente claro para ver cal era a proposta de organización de recursos sanitarios na nosa provincia. Realmente, o Hospital da Costa, ou a área de Burela que agora vostede defende, pois desaparecía ata tal punto que ata casi pasaba a desaparecer da nosa provincia. De feito, pasaba a incluirse na área sanitaria de Ferrol. Este documento é público, desaparecía a área como tal e definíase como zona sanitaria da costa. Agora, este proxecto, este anteproxecto normativo, refírese como distrito. Mire, evidentemente, nós temos moito que aprender dos profesionales sanitarios. Vostede dicía que tivo moito contacto con eles e que recibeu moitos sentimentos positivos en moitos momentos do seu encontro. Eu teño que dicir que participei como acompañante paciente. Miña mai tivo moitos problemas de saúde, pasou polo Hospital da Costa con continuas intervencións que acabaron incluso nunha incapacidade. Non hai máis que palabras de agradecemento á súa entrega, á súa profesionalidade e o sentimento de orgullo que un sinte como veciña da Mariña, de poder ter ese hospital e que todos, non o señor Feijóo, todos os políticos que gobernaron a nosa Xunta de Galicia dende a súa Constitución, axudaron que teñamos un hospital máis grande, os políticos esa é a súa responsabilidade, pero, sen dúbida, a grandeza dese hospital dana os profesionales sanitarios. Leccións, por suposto, dos profesionales sanitarios, todas. Indudablemente, temos moito que aprender, que queremos poñernos á súa disposición e enriquecer ese texto. Leccións do Partido Socialista, circunscríbome a este mapa sanitario do ano 2008. Non creaba nin mantiña a área de Burela, incluíai na área de Ferrol. E creaba unha zona sanitaria, creo que era o término que empregaba no mapa. Eu non quero entrar máis alá de explicarlle, empecé o meu turno de palabra agradecendo a oportunidade que se daba ao noso grupo de explicar a reforma do anteproxecto e por iso leín o articulado, porque, aínda que teñen un calado unha importancia moi importante, constame que aínda hoxe moita xente nos pregunta exactamente en que consiste a modificación. E a lectura dos artigos, basicamente, era para centrarme no que realmente cambia. Se algo teño que decir, máis alado o agradecemento, que o digo absolutamente sentido, porque moitas veces, cando se ve realmente o servicio, cando se utiliza,
Tamén quero poñer en valor os investimentos que se veñen producindo nun e noutro hospital, tanto no Hospital de Monforte como no Hospital da Costa, nos últimos anos. Insisto, o Partido Popular ten unha parte de responsabilidade nesa, pero todos os grupos políticos, sen dúbida, impulsaron o crecemento en cantidade e calidade dese hospital. Permitídeme xa rematando o meu segundo turno, pois poñer en valor ese presuposto de licitación da fase 1 de máis de 10 millóns de euros só en obra, estando neste momento xa valorando o equipamento necesario. O investimento total dende o ano 2012 hasta o primer semestre do ano 2017 de casi 4,5 millóns de euros no Hospital da Costa, e no caso do Hospital de Monforte, pois os equipamentos dende o ano 13 tamén o ano 17 que preto está do 1,5 millón de euros. Creo que iso é seguramente insuficiente, todos temos que traballar para que a sanidade, os investimentos en sanidade, señan unha prioridade na nosa provincia. E sempre que a proposta vai nesa dirección, descoide que sempre terá o apoio do grupo que represento. Para rematar un minuto tanto o voceiro do Partido Socialista como do BNG. Moitas gracias, señor presidente. A verdade, diga vostede, non se pon colorada nin para mentir, non? É unha virtude importante, non crea que non, sobre todo cando lle tocan papelóns tan difíciles como defender o desmantelamento das 3 áreas sanitarias de Lugo, recoñecendo que a única información que ten é o texto do anteproxecto de lei. Algo que tamén preocupa, non tanto a nós, pero a vostede, quizáis algo que quizáis non escoitan moito, porque digo eu que sendo a presidenta do Partido Popular na provincia de Lugo, sendo a voceira do grupo provincial na provincia de Lugo, sendo a alcaldesa dun concello tan importante como de Mondoñedo na provincia de Lugo, afectado pola área sanitaria da Mariña, algo deberían escoitar no seu partido, aunque só fora para darlle un argumentario un pouco máis extenso de por que promoven esta modificación. Outra cousa é que non haxa argumentos e non poida elaboralos ninguén en defensa desta modificación da Lei de Saúde do 2008. Oiga, pero que diga vostede que o PSOE facía desaparecer Burela, cando o actual mapa sanitario de 11 áreas sanitarias, 3 na provincia de Lugo, Burela, Lugo e Monforte, o diseña o goberno bipartito en aquel entón coa aprobación da Lei 8/2008 que pretenden ustedes agora cargarse no pleno mes de agosto, que o sabe vostede ben, oiga, mentir podes entender vindo de quen ven, non poñerse colorado é difícil de entendelo de calquera persoa. En conclusión, non teñen un só argumento para defender que se desmantelen as 3 áreas sanitarias da provincia de Lugo, que é a consecuencia que vamos a ter inmediata da aprobación, se é que eso chega, deste superproxecto de saúde para os galegos e galegas do presidente do Rural, o señor Núñez Feijóo. Do Rural será daqueles terratenientes, entenderá ainda o Rural como aqueles terratenientes que controlaban todo desde os seus pazos ben ubicados en altas colinas, pero que non sabían o que sufrían os vasalos para traballar a terra que nos trouxo hasta aquí. Eu creo que por aí van os tiros. Non á modificación da Lei de Saúde, non á supresión das 3 áreas sanitarias da provincia de Lugo, porque todos temos que igualarnos en chegar a un hospital con todos os servicios posibles en media hora, non en chegar ao hospital que nos vayan dicindo según coincidan as cousas nun despachiño en Lugo ou no peor dos casos, como digo, en Santiago, en 1 hora e media ou en 2 horas, que é o que vai a pasar. Non poden esgrimir un só profesional máis que os que había no ano 2009. Poden excusar que haxa 5.000 menos no sistema sanitario público galego dende o ano 2009. Esa é a reforma de saúde do Partido Popular, esa é a reforma de saúde que vostede, só co texto, que o pode ler calquera veciño e veciña, trata de defender. É suprimir autonomía, retirar capacidades a 2 áreas sanitarias, a 3, pero fundamentalmente a 2 que viñan desenvolvendo unha grandísima labor, que é verdade que os pacientes recoñecen a
a implicación e a cualificación profesional dos traballadores da sanidade pública, pero non coincide coa valoración do sistema galego de saúde. Algo significará cando se valora tamén aos profesionais que a valoración do sistema no seu conxunto sea tan penosa. E significa que o médico especialista que nos atende de maravilla. A enfermera que nos fai as curas despois agora mesmo, señor presidente, dunha ciruxía, nos las fai de maravilla con atención, con mimo e calidade profesional, pero significa que non las fan 2 anos ou 3 despois de detectar no noso corpo os primeiros síntomas e chegar a unha atención primaria, precaria, de servicios que non pode filtrar e que non pode atender con inmediatez ou con certa efectividade, por falta de medios diagnósticos en moitos casos, as demandas asistenciais que plantea a poboación. Iso é no que temos que traballar, en recuperar profesionais, en ter recursos económicos e humanos suficientes para, nunha articulación sensata entre a primaria e a especializada, poder atender as novas realidades demográficas e epidemiolóxicas que se están presentando en Galicia e que son indiscutibles para todos. Por eso, insistimos nese non a esta reforma que non aporta nada, simplemente desmantela a rede de saúde pública da provincia de Lugo. Un minuto para rematar o veceiro do BNG. Pois para rematar, decir que esta modificación legislativa é a modificación da desigualdade social, porque con esta modificación legislativa, coa supresión das áreas sanitarias de Monforte e de Burela, terás mellor ou peor atención sanitaria dependendo no lugar onde vivas. Iso é desigualdade social. Se vives na capital da provincia, en Lugo, terás mellor atención sanitaria que se vives en Escairón ou que se vives en Mondoñedo ou no Vicedo ou en Bóveda, por exemplo. Acláralle unha cousa á señora Candia, que esa reivindicación da provincia de Mondoñedo que usted frivolizou, pois fíxose ao rematar esa xuntanza, o remate desa xuntanza. E a antigua provincia de Mondoñedo tiña moito que ver coa organización comarcal. A provincia de Mondoñedo, antigamente, hasta a súa desaparición no 19, albergaba os concellos da actual Mariña, máis Pastoriza e Abadín, máis parte dos concellos do Ortegal, que é unha distribución xeográfica correcta. Na miña organización política, decimos que este país hai que organizalo en comarcas e non en provincias. Por aí iba o que dixen. E despois, xa para rematar, dicirlle que nós vamos seguir defendendo a sanidade pública e estar ao lado dos que levan pancartas, ir con eles a donde faiga falta. O que non vamos a facer para defender a sanidade pública é poñernos de xeonllos diante dun obispo a pedirlle que mellore a sanidade pública como fixo vostede na ofrenda dos remedios. Ben, debatida a moción, pasamos a votación. Eu creo que votamos as dúas xuntas refundindo, non? Entendo así. Así que votos a favor son prácticamente iguales. Votos a favor da moción. Abstencións. Votos en contra. Queda aprobada a moción. Noveno punto. Rógolle, sinto volver a repetirlle que aquí non se poden desplegar pancartas, sinto moito, pero é a normativa que hai. Gracias. Noveno punto. Noveno, moción do Grupo Provincial Socialista relativa á situación do FEBE e do transporte na Mariña.
6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Unha vez máis, traemos ao Pleno da Corporación Provincial unha moción para demandar a mellora en materia de transporte na comarca da Mariña. Ante a nova publicada o 15 de setembro da denuncia de un usuario que viaxou dende Ferrol ata Ribadeo en Feve sen revisor, pois constátase unha vez máis o desmantelamento que está a producirse no servicio de transporte ferroviario. A consecuencia de iso é que non hai estadísticas de usuarios, porque non haber revisores ninguén cobra a ninguén, nin se ocupa dos viaxeiros. Por iso, pois unha vez máis, denunciamos a degradación deste servicio, porque está claro que a calquera compañía lle interesa cobrar polo servicio prestado, neste caso, nin eso. Así é que a DIF pois afirmou que no 2016 anulou un orzamento de 12,8 millóns de euros para a liña do Feve en Galicia e a finais do ano reduciuse a súa contía a tan solo 2,3 millóns de euros para Asturias e para Galicia. No 2017 hai un orzamento de 15 millóns de euros, pero a data de hoxe pois aínda non sabemos se vai a suceder o mesmo que o ano pasado. Polo tanto, esta reducción de inversión para o mantemento das vías e das estacións de Feve en Galicia e en Asturias poñen de manifesto outra vez pois a falta de interés por parte do Goberno central de manter este servicio, engadido a todos os problemas que está habendo coa rede de transporte público por estrada na comarca, poñéndose tamén pois de manifesto que estudiantes da nosa comarca, sobre todo de FP, que cursan os seus estudios en institutos de outros municipios e que utilizaban líneas regulares de transporte para acudir aos institutos, este ano non dispoñen dese servicio, ao que se añade tamén pois o problema de adaptación dos horarios para que os pacientes poidan acudir ás citas tanto do Hospital da Costa como do ULA. Evidentemente, lonxe de favorecer que a poboación viva no rural e de mellorar a conciliación da vida laboral e familiar, con esta falta de servicios o que asistimos pois é ao abandono do rural, por non falar tamén pois do estado das infraestructuras na comarca da Mariña. Non se sabe nada da A82, mentres que seguimos utilizando unha estrada nacional precaria e con falta de mantemento por parte do Goberno central. Polo tanto, o que estamos a pedir con esta moción son servicios de transporte públicos que conecten a Mariña conforme ás necesidades que teñen os veciños e ao tempo que se garanta tamén pois os dereitos dos traballadores afectados polo novo plan de transporte que hoxe nos acompañan nesta sesión plenaria, polo que agardo que haxa unanimidade neste asunto, dicirlles que vamos a aceptar a emenda de engádega do BNG, que non aceptamos a emenda de sustitución do Partido Popular, en todo caso, se a queren facer de engádega, nese caso, pois si aceptaríamos. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Ten 6 minutos o portavoz do Partido Popular. Moitas gracias. Bo día a todos. A ver si neste caso, neste punto do día, pois efectivamente acadamos o consenso necesario. Non? Digamos que esta nova moción pois ven a ser unha continuidade da que se presentou polo BNG que se tratou na sesión ordinaria do 1 de marzo pasado. Non? Desde a Xunta de Galicia vense mantendo un continuo e reiterado interés polos servicios e polo estado da línea ferroviaria entre Ferrol e Ribadeo. Desde a Consellería de Infraestructuras e Vivenda téñense dirixido ao Ministerio de Fomento e a Renfe comunicando en reiteradas ocasións os problemas de funcionamento dos que se tivo constancia tanto a través dos medios de comunicación como das distintas institucións. Ademais, a Xunta ven mantendo unha canle de comunicación fluida e constante co Ministerio e con Renfe para tratar de dar resposta inmediata ás posibles incidencias que poden xurdir nesta liña, reiterando a necesidade de contar con servicios ferroviarios competitivos que respondan ás necesidades de mobilidade dos veciños das comarcas de Ferrol, Orcegal e a Mariña Lucense. Así pois, e aínda non tendo competencias en materia de ferrocarril,
A vontade da Xunta de ofrecer solucións e a súa demanda constante de melloras na liña de FEBE é indiscutible. Para coñecer de primeira man as necesidades e demandas dos cidadáns destas comarcas, a Consellería de Infraestructuras ten celebrado diversas xuntanzas cos alcaldes das comarcas de Ferrolterra, Ortegal e A Mariña e ten remitido ao Ministerio de Fomento a documentación que foi achegada polos representantes municipais coas súas propostas de mellora nesta liña, trasladando tamén o máximo interés da Xunta para que se avaliasen e se tratasen de dar solución ás demandas formuladas. De igual xeito, no mes de abril, a Xunta trasladoulle ao Ministerio de Fomento a necesidade de manter unha reunión entre representantes do Ministerio, da Xunta e dos concellos afectados co obxecto de tratar a problemática e poder avanzar na pronta solución para a mellora dos servicios desta liña ferroviaria. Esta xuntanza a tres bandas tivo lugar o pasado día 8 de maio. En elas, os representantes da Xunta, Renfe e Concellos abordaron a situación do ferrocarril de vía estreita en Galicia na liña Ferrol-Ribadeo. Nesta reunión, o Goberno galego volveu demandar medidas efectivas e que se analizasen todas as alternativas co obxectivo de chegar a acordos e conseguir as melloras que se consideran necesarias e tamén se acordou a constitución dun grupo de traballo con representantes de todos os organismos presentes nesa xuntanza. Como punto de partida para este grupo de traballo e co obxectivo de seguir avanzando na mellora da liña, Renfe elaborou o plan de actuación de ancho métrico en Ferrol, que foi trasladado aos 18 concellos destas comarcas. Renfe adquiriu unha serie de compromisos que figuran neste plan de actuación no relativo á estabilización do personal de conducción, plan de acción para a mellora dos parques de vehículos, plan de mellora das estacións e mantemento e mellora das infraestructuras cun investimento previsto nos próximos anos que ronda os 4 millóns de euros. Nestes momentos estás a avanzar na configuración deste grupo de traballo acordado na reunión do pasado mes de maio. A Xunta tense dirixido a todos os concellos implicados para que designasen os seus representantes. A semana pasada a Xunta ten reiterado de novo aos municipios que faltan por nomear representantes a necesidade de que o fagan canto antes, ao obxecto de poder convocar unha nova reunión na que constituir formalmente a comisión entre Xunta, Renfe e Concellos para abordar o servicio de transporte ferroviario da liña Ferrol-Ribadeo. Logo de reiteración feita pola Consellería de Infraestructuras, varios concellos dos que faltaban comunicaron o seu representante, sendo a data de hoxe un total de 17 dos 18, o sea que falta concretamente un. Polo tanto, parece lóxico que sexa no marco deste grupo de traballo acordado onde se deben facer o seguimento dos compromisos adquiridos por Renfe, así como analizar e propoñer as diferentes alternativas de cara a lograr a mellora dos servicios nesta liña. En base a eso, Parécenos razonable que o punto número 2, dado que hai un equipo que está traballando precisamente neste tema entre as distintas administracións, Renfe e os propios concellos afectados, parece razonable que ese punto número 2 se modifique e se faga esa emenda de sustitución tal como plantexamos, que sería demandar ao Goberno Central e á Xunta de Galicia que impulsen os traballos do grupo de traballo ao redor do servicio ferroviario de ancho métrico constituído polas alcaldías das comarcas da Mariña, Ortegal e Ferrolterra, representantes da Renfe, da Consellería de Infraestructuras e Vivenda, así como facer oportuno seguimento das actuacións e medidas que se adopten no marco deste grupo de traballo para garantir o seu cumprimento por parte de Renfe e lograr a prestación dun mellor servicio ferroviario aos cidadáns. Acábasenos de facer unha chega máis, que sería, digamos, unha emenda de engádega que presenta o BNG, na que dice, textualmente, dice instar como un terceiro apartado, instar a Xunta de Galiza para solicitar do Goberno do Estado a transferencia do servizo ferroviario de ancho métrico e así poder levar a cabo a súa promoción, coordinación e integración na rede galega de transporte ferroviario de proximidade, o que vemos un inconveniente claro que parece difícil compatibilizar, digamos, o que a liña de FEBE Ferrol, que non só transita polo norte da provincia da Coruña e Lugo, sino que, lóxicamente, prolongase ese servicio a través de Asturias e Cantabria. Entonces, dificilmente vemos que se poida integrar na rede galega de transportes ferroviarios de proximidade tendo esa condición de un transporte interautonómico. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o voceiro do BNG.
Bueno, pois, efectivamente, esta moción vámola a apoiar, xa a portavoz do PSOE dixo que aceptaba tamén a nosa emenda. Recordar que xa no pleno do 1 de marzo se debatiu unha moción semellante que naquela ocasión creo que saíra por unanimidade de todos os grupos, con algunha pequena emenda que fixera, creo que, o diputado Demetrio Salgueiro. Nós o que pedimos nesa emenda de engádega, do mesmo xeito que o defendíamos o 1 de marzo, é instar a Xunta de Galiza para solicitar do Goberno do Estado a transferencia do servicio ferroviario de ancho métrico e así poder levar a cabo a súa promoción, coordinación e integración na rede galega de transporte ferroviario de proximidade. E para nós é importantísimo. Se non se produce esa transferencia á Xunta, dificilmente se vai a conseguir manter FEBE. Se botamos unha retrospectiva, vemos que xa desde os anos 80 outras comunidades autónomas transferironlle este tipo de ferrocarrís. Estamos falando das Illas Baleares, estamos falando de Cataluña, estamos falando de Valencia, estamos falando do País Vasco. E non hai máis que ver os orzamentos do Estado do ano pasado, as inversións que iban para cada un desos trens, independentemente da boa xestión que, lóxicamente, pois fixeron os gobernos autónomos de cada unha desas comunidades. Pero é importantísimo que neste país poidamos decidir sobre as nosas infraestructuras, porque o Estado, desde logo, que non lle interesa para nada manter FEBE. O exemplo gráfico é o señor ese que denunciou que non lle cobraran por viaxar de Ferrol a Ribadeo. Entonces, se non por revisores, se nin siquiera cobras por ir en tren, é que o Estado quere desmantelar o tren de FEBE. E para a comarca da Mariña ten moitísima importancia. Debatímolo tamén en xullo do 2017, cando FEBE suprimiu moitas das frecuencias diarias que tiña para transportar o aluminio desde Alcoa hasta a Morevieta. E aí perdemos, porque despois volveron a negociar, pero xa non son as mesmas frecuencias, hai moitas menos. Polo tanto, o obxectivo final do Partido Popular, do Ministerio de Fomento do Goberno do Estado é desmantelar o servicio de FEBE. Do mesmo xeito que o Partido Popular nos está desmantelando na comarca da Mariña o transporte regular de viaxeiros por estrada, non? A auténtica chapuza que realizou a conselleira Etel Vázquez co tema do transporte ten consecuencias, e consecuencias moi graves. Isto é unha guerra do Partido Popular contra os servicios públicos. E nesa guerra contra os servicios públicos hai danos colaterais. E eses danos colaterais, ali na Mariña concretamente, son 10 traballadores que están na rúa, tirados na rúa. Ni máis nin menos, produto dese modelo chapuceiro na forma de xestionar e de adxudicar esas liñas de transporte. Pois, a raíz de que esa UTE Morán Rodríguez non absorbera a esos traballadores, ahora mismo están na rúa sin saber a quen dirixirse e sin saber que facer, con moi boas palabras. Eu, desde logo, o meu grupo, pois comprometémonos a volver a falar con eles e traer aquí as iniciativas que sexan necesarias ou leválas a donde proceda. Isto era para resumir o que está facendo o Partido Popular cos servicios públicos, tamén co transporte. O Partido Popular seguro que ten unha data para a liquidación de FEBE porque non é rentable, pero aos mariñáns sí que nos é rentable manter FEBE. 3 minutos o vocero do Partido Socialista. Ben, eu creo que temos que reclamar un plan de transporte para a comarca da Mariña e creo que debemos ver como a día de hoy cada vez é máis difícil desplazarnos, ben seña por transporte público, pola carretera ou polo FEBE. Saben perfectamente que a Xunta de Galicia formou certo caos co novo plan de transporte e que trouxo graves consecuencias para moitos veciños da nosa comarca, pero tamén, como decía Veiga,
para os traballadores afectados por este novo plan e que, como decía antes, pois nos acompañan nesta sesión plenaria. Todos somos coñecedores dos problemas que temos, polo tanto, o que demandamos pois é o servicio do FEBE, do transporte público por carretera, se adapte á realidade económica e social da nosa comarca, porque do que non hai dúbida pois é da relevancia que ten a nosa comarca e que é determinante no PIB da nosa provincia e que pois este feito de que sexa determinante contrasta drásticamente pois coa deficiente dotación de infraestructuras de comunicación que temos na nosa comarca. Da 82 pois a executar polo Ministerio de Fomento non temos nada, da vía de altas prestacións pois está o tramo que está feito, é palpable, e esa é a nosa realidade, a realidade das infraestructuras da Mariña. Como decía, pois o que está claro é que desta forma non se contribúe a mellorar o desenvolvemento económico dos nosos sectores productivos nin a mellorar a calidade de vida no rural. Desta forma, pois o que se consigue é a xerar máis desigualdades, como poñía pois na primeira intervención de manifesto, naqueles estudiantes que non poden ir aos institutos cando ata o ano pasado iban, ou naqueles pacientes que a día de hoxe pois tampouco non teñen un horario adaptado ás consultas médicas. Polo tanto, de aí creemos pois a necesidade de crear un plan de transporte para a comarca da Mariña e tamén de aí por eso de non aceptar a emenda de sustitución e, como dixen antes, pois non temos ningún inconveniente en aceptar esa emenda como engádega. Moitas gracias. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Entendemos que lógicamente é unha reivindicación xusta, que é un tema importante para a Mariña, pero o que temos claro é que non debemos renunciar, desde logo non vamos a renunciar, digamos, a esa emenda de sustitución por unha sencilla razón, porque, lógicamente, se se está traballando por parte de todas as partes implicadas, a propia Consellería, a propia Renfe e os concellos afectados de toda a Mariña, onde hai uns representantes, e son eles os que mellor coñecen, digamos, esta situación e a solución que se lle pode dar, parece razonable, parece oportuno, que isto se faga constar e que se siga deixando traballar, digamos, a este grupo de traballo. Plantear a voceira do Partido Socialista que, bueno, non temos inconvinte si nos permiten ou se permite votar os distintos puntos individualmente, pois apoiarémolos a excepción do BNG polas razóns que expuxen antes. Se non, pois, o noso sentido do voto será a abstención. 3 minutos o voceiro do BNG. Nada. Reafirmarnos no apoio á moción coa incorporación desa emenda que formulamos. Un minuto o voceiro do PSOE para rematar. Lamentar que non haxa unanimidade pese a haber a boa intención de votar por puntos e lamentar tamén pois que non se sumaran a ver a necesidade que realmente hai pois de crear un plan de transporte na nosa comarca. Nada máis e moitas gracias. Entendo que se vota a moción Que engádega do BNG. Votos a favor? Votos e abstencións? Queda aprobada a moción. Do 10º punto. Non, 11º, perdón.
11º, moción do Grupo Provincial do NG para que a Deputación de Lugo ofreza unha liña de axudas para a prospección e estudio de restos arqueolóxicos na provincia de Lugo. Seis minutos o voceiro do BNG. Intentarei que non me levo 6 minutos, dado que por unha vez temos público de abondo ou bastante escoitándonos, pois cando menos intentar non facer moi pesado o pleno, que non se nos aburra moito para que a ver se volven algún día máis a acompañarnos nestas sesións que temos unha vez ao mes. Ben, indo xa ao meollo da cuestión, indo xa a moción en si mesma, bueno, é unha moción máis que se encadra no que vamos dito dende o BNG cando deixamos o goberno no seu momento que faríamos unha oposición tendo como libro de ruta aqueles proxectos que tiñamos en mente cando estábamos no goberno e que por as circunstancias de todos coñecidas non puidemos materializar. Esta é unha delas, é unha das ideas daquela moi en estado primario que había, está baseada basicamente na situación real que temos na provincia de Lugo, que é bastante coñecido, polo menos pola parte da poboación máis sensible a todo o que significa aos aspectos culturais, a imensa riqueza arqueolóxica que temos na provincia. De feito, eu creo que son moi poucos os concellos que non contan con algunha mámoa, algún castro, algún resto de fortaleza militar, etc. En todo caso, a riqueza vai de norte a sur e de este a oeste e hai moi poucos concellos, insisto, que non teñan algo deste estilo. Tamén é perfectamente patente e coñecido o abandono, descoñecemento e desinterese que existe en moitos casos neste caso vamos centrar polas distintas administracións para, xa non digo pola súa conservación, que é un tema máis delicado, pero cando menos para o seu estudio e coñecemento deses restos que aí existen. Dese xeito, é normal que de forma cotidiá se levan a cabo destrucción, en moitos casos, a destrucción irreparable en moitos casos, deste tipo de restos. Venseña polos traballos forestais, venseña polas propias plantacións de eucaliptos, actividade industrial e tamén hai que dicirlo ás veces, incluso polo que é actividade agraria, sobre todo cando esa actividade se contempla desde un punto de vista máis industrial, por así dicirlo, as grandes explotacións agrarias. E o que é peor ainda, lévase á destrucción deses restos sin tan sequera poder conocer o que hai debaixo. O que hai debaixo deses montículos que vemos pola nosa xeografía ou desas ruínas que en algúns casos se perciben por encima do terreno incluso. Sin saber o que hai, pois entrase cas palas, entrase cos tractores, entrase en definitiva a plantar eucaliptos que destruindo sin coñecer o que hai debaixo. Tamén é certo que esa parte da población que é máis sensible a este tipo de temas acode a quen ten as competencias reais para isto, que é a Xunta de Galiza, e normalmente atopa as portas completamente pechadas. E máis, incluso as poucas axudas ou as axudas que había para estes efectos foron desaparecendo ao longo dos anos. E tamén ocorre que dirixes aos concellos correspondentes e, por desgraza, moitos dos nosos alcaldes e alcaldesas, a súa sensibilidade tampouco é moi abundante, para así dicilo, non? E deixan ou fan a vista gorda cando as palas entran a arrasar este tipo de xacementos e non presta ningunha atención cando unha asociación, uns veciños, acoden ao Concello en busca de axuda para intentar, cando menos, saber o que hai aí debaixo. Cando veñen á Deputación, algo, históricamente, sensibilidade sí había, os recursos da Deputación son limitados, pero non existe un plan organizado, un plan perfectamente definido de actuación nestes casos, limitándose as axudas a decisións puntuais dos responsables das áreas a hora de decidir a quen se axuda e a quen non. Nese sentido, esta proposta, decir que nós somos conscientes perfectamente que as competencias en todo o que é o patrimonio arqueolóxico son competencias exclusivas da Xunta de Galiza. Pero, por desgracia, estamos acostumbrados a que en outras moitas cousas que tamén é competencia da Xunta de Galiza e pasa completamente desas competencias e señan os concellos ou ben, neste caso, a Diputación quen teña que asumilo ante o problema real que hai encima da mesa. Os
os temas de asuntos sociales é un exemplo moi claro que, lóxicamente, a un veciño que ten un problema social non se pode dicir que non se lle axuda porque é competencia da Xunta e hai que axudarlle a punto. Neste caso estamos nunha situación parecida. Ante a destrucción dun xacemento arqueolóxico que a Xunta mira por outro lado, lóxicamente hai que actuar e cando menos de forma subsidiaria, neste caso a Diputación ten que botar unha man para evitar isto. Nesta proposta o que se trata é de universalizar esta axuda, que calquer colectivo de persoas, asociación, etc., sin ánimo de lucro, que teña esa sensibilidade de intentar estudiar ou ver que hai debaixo dun xacemento arqueolóxico, teña ocasión por dereito a que se lle axude a facelo. Parecenos que é moito máis democrático, moito máis transparente actuar nesa liña que facelo doutra maneira. Lóxicamente, estamos falando de persoas que xa hoxe en día, moitas delas, de forma totalmente altruista, e hai varios casos na provincia, están facendo este traballo. Lóxicamente, cos permisos correspondentes de patrimonio e con todas as autorizacións que son necesarias. Ben, e outro problema que tamén transmiten os arqueólogos e a xente que se dedica a estas cuestións é a falta de espazos existentes na provincia para poder almacenar con garantías este tipo de obxectos que se atopan nas excavacións. A almacenaxe que tamén ten que levar consigo a posibilidade do seu estudo, por así decirlo. Co cal tamén facemos unha segunda proposta que se inicie o estudo de todas as posibilidades que poida haber dentro da provincia para poder facer este almacenado, este lugar onde se poden estudiar estes obxectos que se atopan. Hai que lembrar que neste momento a maioría do que se atopa na provincia de Lugo vai parar a fora da provincia, concretamente moitos deles a provincia da Coruña e no Costelo de San Antón hai boa prova de obxectos pertencentes que se atoparon na provincia de Lugo e que foron parar ali porque non había donde metelos con garantías nesta provincia. Non estou dicindo que a Diputación teña que habilitar para nada un local para isto, para nada, estou dicindo que se estudie as posibilidades que hai e a partir dese estudo podíamos decidir ou intentar ver cal é a salida que hai ao respecto. Hai dúas enmendas presentadas, unha por parte do Partido Popular e outra por parte do Partido Socialista. A que presenta o Partido Popular, non estando en desacordo con ela, non a vamos a aceptar, non porque estiamos en desacordo, insisto, senón porque é unha cuestión, e creo que a moción foi redactada xa nesa liña, de que os concellos que queiran colaborar neste tipo de cousas teñen que facelo a través do que temos agora para financiar eses concellos, que é o Plan Único. Ou incluso, desde o grupo do BNG, estamos dispostos a falar con todos os grupos cando seña o regulamento do Plan Único para cambiar o regulamento, para facer o que faga falta, para que haxa unha línea específica, se se quere, dentro do Plan Único para este tipo de cuestións. Pero non parece moi de recibo que se apostamos por a liña de que todas as axudas aos concellos vayan nun plan de reparto obxectivo, que esteñemos por fora dese plan metendo outro tipo de axudas paralelas. En todo caso, abrímonos, estamos totalmente dispostos a falar con todo o mundo sobre o regulamento do Plan Único para incluir este tipo de historias. E logo, a emenda que presenta o Partido Socialista, en líneas xerais, estamos de acordo con ela, non elimina nada do que nos propoñemos, e si é certo que insiste nas cuestións de que realmente a Xunta de Galicia, quen ten responsabilidade ou as competencias sobre estes asuntos, se deberá ser a Xunta de Galiza quen teria que encargarse diso. Por instar e recordarlle que recupere as axudas, eu creo que non está de máis, o que non quita que tamén a Diputación, mentres tanto, siga a traballar no que estamos facendo. Co cal, a emenda do Partido Socialista, que é de engádega, si a vamos a aceptar. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Bueno, pois, bos días a todos e todas. Nosotros, como xa manifestou vostede en alusión á nosa emenda, estamos de acordo parcialmente con esta
moción, porque efectivamente estamos de acordo co fondo, que é que se canalice unha liña de axudas para que a Deputación participe tamén en que nos distintos ámbitos da nosa xeografía se poidan levar a cabo escavacións arqueolóxicas, pero non estamos de acordo, non podemos estalo na forma de canalizar o que pretenden dende o BNG. É dicir, vostedes pretenden que se concedan axudas a asociacións culturais sen definir que tipo de asociacións e demais colectivos, sen definir tampouco que tipo de colectivos. E choca un pouco co rigor e coa meticulosidade que se desprende da exposición de motivos da moción, porque vostedes din, por unha banda, que a prospección destas estruturas é moi costosa, e por outra banda tamén que o tipo de personal debe ser especializado. Como é lóxico, estamos falando de restos arqueolóxicos, pero por outra banda pretenden deixalo en mans de colectivos e asociacións que non están definidas, o que vai a ser, sen dúbida, un auténtico descontrol a hora de xestionar este tipo de axudas e a hora de licitar os correspondentes procedementos e proxectos de excavación. O noso grupo non está de acordo con que sexan as asociacións culturais e demais colectivos por un motivo claro, porque, efectivamente, os concellos xa son administración local e, polo tanto, dada a rigurosidade desta materia, pois debe intervir unha administración, entendemos, no que son as prospeccións arqueolóxicas. Por un motivo claro, que é o da escasa capacidade de contratar que teñen as asociacións culturais e colectivos, e demais colectivos. É dicir, unha asociación cultural nós entendemos que poida organizar un acto cultural, un evento cultural, pero cando se trata de facer obras ou prospeccións arqueolóxicas, entendemos que isto é un traballo riguroso que debe quedar en maus da propia administración. Hai un motivo de fondo importante e é a favor do que nós propoñemos. Toda a información arqueolóxica, toda a información patrimonial, hoxe en día están maus dos concellos, non das asociacións culturais e demais colectivos. Están maus dos concellos porque a inmensa maioría tiveron que recopilar toda esa información patrimonial para facer os distintos instrumentos de planeamento, ben para inicialos, ou, no seu caso, aqueles concellos que xa contan con instrumento de planeamento, pois xa dispoñen hai tempo de toda esa información patrimonial, de maneira que son os propios concellos os que son mellor coñecedores de toda a riqueza patrimonial e arqueolóxica que hai ao longo de toda a nosa provincia. E outro argumento a favor é que a imensa maioría dos xacementos arqueolóxicos atópanse en mans privadas, é dicir, en terrenos e predios de propiedade privada. Eso sabémolo, o 99% de castros e de madorras ou mámoas están situadas en terreos de propiedade privada. E iso é un argumento a favor de que, efectivamente, sexan os concellos porque teñen máis infraestructura, máis capacidade, personal técnico ao seu servicio e máis medios para poder adquirir estes predios. Eu non quero imaginar como unha asociación cultural ou un colectivo que veña, ben sexa da Deputación ou da Xunta, con unha axuda para realizar unha prospección arqueolóxica, poida intervir nunha finca dun particular se non é a través da compra desa finca, o cual vai ser difícil porque a asociación carece normalmente de capacidade económica, ou ben a través da cesión, o cual vai ser ainda máis difícil. É dicir, os particulares sempre son máis reacios a ceder o terreno donde efectivamente haxa unhos restos arqueolóxicos a unha asociación ou colectivo, mentras que de cara aos concellos é moito máis factible que un concello como tal administración, que está máis preto do veciño ou veciña, poida tramitar co particular ou ben a adquisición dese terreno, dese predio, ou ben a cesión, porque se trata, como digo, dunha cesión a favor dunha administración pública. Entendemos que a nosa emenda non é ningún bache, nin ningunha zancadilla que se lle queira meter ao Bloque Nacionalista Galego. É algo razonable, é do máis razonable que unha administración pública poida xestionar este tipo de axudas. Di vostede que xa teñen o plan único. Bueno, temos o plan único limitado, porque para a cultura temos un tope que efectivamente non alcanza unha cantidade razonable para poder levar a cabo unha excavación arqueolóxica. E por outra banda, decirlle, como último argumento en defensa do que estou dicindo, a Xunta de Galicia destina máis ou menos ahora mismo, ten en previsión uns 180.000 euros para excavacións arqueolóxicas na provincia de Lugo. Pero se vostede se fixa nas liñas de axudas e como se articulan dende a Xunta de Galicia son ou ben a través de convenios de colaboración cos concellos ou ben a través de convenios coa USC,
pero en ningún caso se levan a cabo prospeccións arqueolóxicas pois a través de convenios ou dirixidas por asociacións ou colectivos sin ánimo de lucro. Por esta primeira intervención, nada máis. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Moitas grazas, señor presidente. Bo día a todos e a todas, ainda que xa ben avanzada a mañá. Ben, eu creo que esta proposta do Bloque Nacionalista Galego, sen dúbida, é unha moción que nace froito das boas intencións e da preocupación que hai na nosa provincia polo esquecemento que a Xunta de Galicia ten amosado, igual que noutras cuestións, na preservación, conservación e posta en valor do noso patrimonio. Eu coincido nas puntualizacións que facía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego e que, precisamente e efectivamente, quen ten as competencias nesta materia é a Xunta de Galicia, tal e como está regulado na legislación vixente. E precisamente aí, nesa legislación, se recolle textualmente que lle corresponde á comunidade autónoma a competencia exclusiva sobre o patrimonio cultural de Galicia. O resto das administracións, as administracións locais, é dicir, os concellos e as deputacións, neste caso, que é o que nos atinxe, cooperan en relación á conservación do patrimonio, pero é unha cooperación co patrimonio que se atopa no noso territorio, no territorio destas administracións, precisamente para protexelo e fomentar o seu valor, entre outras cuestións. Con isto eu creo que queda claro que quen ten esa competencia é a Xunta de Galicia e é, polo tanto, esta administración quen debe de facer unha dotación orzamentaria suficiente para a protección de todos os bens culturais de Galicia, e así se recolle, ademais, como digo, na normativa vixente. Tendo claro, polo tanto, quen é a titular desta competencia, é a esa administración a que lle corresponde incluir no seu orzamento as liñas de axuda para financiar actividades arqueolóxicas entre as que se atopan as prospeccións, que é o que nos referimos na moción. Por certo, segundo consta na propia páxina web da Consellería de Cultura, ata o ano 2013 houbo axudas neste sentido. A partir dese ano, alo menos, tal e como figura na páxina web, finalizou a última convocatoria para a colaboración na financiación de actividades arqueolóxicas por parte da Consellería. Polo tanto, se a obriga é da Xunta de Galicia e ata o ano 2013 se contemplaron axudas, nós o que facemos na nosa enmenda de engádega é unha suxerencia para instar a Xunta de Galicia a exercer as súas obrigas, para que cando esas persoas interesadas acuden a eles, tal e como se recolle tamén na proposta do BNG, pois teñan as portas abertas en lugar de telas pechadas. E, dende logo, sería moito máis beneficioso para unha administración como é a Deputación de Lugo, neste caso, non ter que entrar no financiamento deste tipo de actividades arqueolóxicas para poder destiñar esa partida, esa parte do orzamento a competencias que si lle son propias. Entendemos que ante o esquecemento e o pasotismo absoluto da Xunta de Galicia nestes términos, pois, bueno, non está de máis que, alo menos, mentras non se cubran as necesidades por parte de quen ten as competencias, as sufraguemos dende aquí sempre na medida do posible. Tamén se fai referencia aos lugares para albergar os restos arqueolóxicos. E esa é a segunda puntualización na que me gustaría entrar, porque nese segundo punto de acordo que ven na proposta do Bloque Nacionalista Galego e tamén tal e como se recolle na Lei de Patrimonio de Galicia, o museo, a colección visitable ou a institución ou centro de carácter museístico no que se van a depositar os materiais atopados nas actividades arqueolóxicas virá indicado na resolución que a Xunta de Galicia conceda nesa autorización que a Xunta de Galicia dea para poder realizar actividade arqueolóxica. Polo tanto, é a Xunta de Galicia, única e exclusivamente, quen decide onde se depositan os materiais arqueolóxicos, que no caso da provincia de Lugo pois foron ao Castro de Viladonga, viñeron tamén con destino ao Museo Provincial de Lugo, agora parece que se están levando o Castelo de San Antón, non sabemos se atendendo tanto a temática dos restos ou a necesidade imperiosa de albergalos nalgún lugar, porque creemos que a Xunta de Galicia
segundo nos comentan tamén algúns arqueólogos, parece que ten unha nave ou un lugar alugado nalgún sitio, pero que descoñecemos exactamente cal é e se ten posibilidades de mellorar ou non mellorar a capacidade para seguir albergando restos arqueolóxicos. Eu remato xa, creo sinceramente, como dixen ao principio, que esta moción é froito da boa vontade para preservar o patrimonio cultural da nosa provincia. Creo tamén que o impulso ten que vir, como en ocasións anteriores, da Administración que ten competencias na materia, polo tanto, da Xunta de Galicia, sin deixar, por suposto, a un lado a colaboración a veces necesaria e outras imprescindible por parte da deixadez da Xunta de Galicia e de outras administracións, como pode ser a Deputación de Lugo ou ben os concellos, e por eso lles presentamos esas enmendas para que a Xunta de Galicia recupere as axudas que noutras anualidades se sacaron precisamente para preservar o patrimonio cultural, para que se cree un equipo de traballo. Aí brindamos a nosa colaboración tamén para verificar cales son os bens máis interesantes e cales poden ter unha mellor ou máis proxección e viabilidade futura. Sabemos que, por desgracia, o estado de conservación non sempre é o mellor, e tamén o que propoñemos é que sexa a Xunta de Galicia que, cumplindo as súas obrigas, pois dote a provincia de Lugo e, se cabe, a toda Galicia de mellores espacios non só para almacenar, senón para catalogar e poder estudar en condicións todos os restos arqueolóxicos atopados na nosa provincia. O Bloque Nacionalista Galego admite a nosa enmenda, tal e como acaba de manifestar o seu voceiro, e eu creo que o Partido Popular podería estar de acordo na nosa proposta e na adición que se fai nos acordos á moción do Bloque Nacionalista Galego, porque, en realidade, tal e como acaba de argumentar na súa exposición o señor voceiro do Partido Popular, o compartimos todos, salvo que nos entendemos que quen ten que apostar definitivamente por ter as competencias e a obriga de dotar económicamente a Xunta de Galicia, asumimos un papel de xeito, se cabe, temporal, mentras non se admitan e se fagan os traballos por parte de quen ten a responsabilidade. Moitas grazas. 3 minutos o voceiro do BNG. Ben, en canto a intervención do portavoz do Partido Popular, dicir que se nós pedíramos o que usted dice que pedimos na moción, estaríamos de acordo con vostede. Pero é que nós non estamos pedindo eso. A ver, primeiro, esta línea de axudas precisamente debe facerse para compensar ese gran número de concellos que teñen sensibilidade cero con este tema, que precisamente non é vostede. Podo falar tranquilo deste tema con vostede, porque vostede precisamente non estaría nese grupo. É dicir, hai un montón de concellos, un montón de alcaldes e alcaldesas que pasan completamente deste tipo de restos ou de xacementos, que teñen máis interese nas palas que andan funcionando por aí arrasando con todo que é a conservación dos restos arqueolóxicos. É aí onde a sociedade civil, unha vez máis, se move. É aí onde aparecen colectivos que de forma altruísta se dedican a estudiar este tipo de xacementos. Lóxicamente, non se lle pode tocar a nada sin todos os permisos correspondentes, sin ter as persoas que a titulación axeitada e que a profesionalidade correcta. E, lóxicamente, sin contar que a colaboración, dunha maneira ou doutra, dos propietarios. Non se pode ir entrar a escavar a finca dun particular, porque, evidentemente, eu sería o primeiro que os botaría da miña propiedade xa teño. Pero, non, trátase precisamente cando as portas están pechadas no Concello e aparecen eses colectivos de botarlles unha man. Insisto, cos profesionales axeitados, con todos os permisos en regla. E hai casos, E hai casos ao longo da provincia onde se está facendo desta maneira, que non houve outra forma de facela. É aí onde hai que entrar e onde, de forma subsidiaria, repito unha vez máis, porque na Xunta non se lle dá esas axudas, a Diputación podería botar unha man. E, en canto ao dos concellos, ahora mismo, aquí o Grupo Provincial do BNG comprométese a elaborar unha proposta para que nos próximos regulamento do Plan Único, se chegamos a telo, esperemos que no 2018, ese da limitación dos 8.000 euros, que eu lembrar así de cabeza que iba no anterior Plan Único para a Cultura, eliminala, pero que é máis. Non somos partidarios do contrario, de poñer un mínimo, non un máximo,
de poñer un mínimo, non para as festas patronais e demás cousas, non? Senón para o que é a cultura deste país, poñer un mínimo de gasto, moito mellor que poñer un máximo, non? En todo caso, é algo que teremos que falar entre todos. O anterior regulamento foi aprobado por unanimidade, espero que o seguinte, se o caso tamén non sexa, pero tamén anuncia a nosa postura, que logo despois, en función dos debates, xa veremos se podemos manter ou non. Pero, en principio, a nosa intención vai ser que para cuestións culturais os concellos se expoña un mínimo e non un máximo, porque non sabemos como funciona. E creo que todos somos conscientes de que a sensibilidade coa cultura deste país, en moitos casos, e non estou falando de ningún tipo de color político, deixa moito que desexar. En canto ao segundo punto, claro, que eu quero tamén insistir moito no de buscar uns locales axeitados po almacenado e estudio, non? Claro, aquí a Diputación o que pode facer é ser a espoleta, por así decirlo, para iniciar unha proposta ou un estudo. A Diputación neste momento non ten locais para eso, nin creo que deba telos, pero sí pode intentar unir algún concello que poida estar afectado, que seña necesaria a súa colaboración, á propia Xunta de Galicia, e ver que posibilidades temos. Temos na propia cidade de Lugo, sin irnos máis lonxe, non? Temos edificios abandonados que non sei se terían esa capacidade. Temos aí o cuartel de San Fernando ao lado, están os pabellós do Fogar de Santa María, algún deles caendo, non? Eu que sei se valen para eso, por non se estudialo e poñer alternativas encima da mesa. O que non podemos é seguir evitando o problema e que siga destruindo o que vamos atopando ao longo da provincia. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, bueno, eu simplemente para recordarlle e para insistir en que debe recoñecer comigo que o feito de deixar en máis de calquera colectivo ou asociación sin ningún tipo de especialización o resultado dunha excavación arqueolóxica é un descontrol, ou pode ser un descontrol. Nós estamos de acordo coa emenda do Grupo Socialista, efectivamente, pois non importa, é dicir, parecenos correcto, aínda que co matiz que antes fixemos. A Xunta de Galicia xa está destinando para a provincia de Lugo 180.000 euros para intervencións arqueolóxicas nos vindeiros meses. O Castro de Fazouro, a Cova Irós, tamén no Castro de Viladonga, o Castro de Vilar no Caurel. Polo tanto, eu creo que isto responde a que efectivamente non hai unha liña de axudas en concorrencia competitiva, pero si se está destinando diñeiro da Xunta de Galicia para certas excavacións. E, ademais, coincidindo plenamente co que dice o Partido Socialista na súa emenda no apartado primeiro. Dice coa finalidade de impulsar actividades arqueolóxicas nos que resulten potencialmente máis atractivos a nivel técnico e científico. Claro, usted o que pretende tamén coa súa moción é facer unha liña de axudas para facer excavacións a feito. Mire, xa só castros, na provincia de Lugo hai máis de 1000 castros, sin contar mámoas e xacementos arqueolóxicos. É dicir, estamos a falar de que tampouco é posible excavar todos aqueles xacementos arqueolóxicos que temos. E se nós insistimos en que o control debe quedar en máis dos concellos, é precisamente porque xa hai que pasar polos propios concellos. Calquera asociación ou colectivo que reúna unha partida económica para facer labores de excavación nun xacemento arqueolóxico ten que pasar polo concello, redactar un proxecto técnico, asinado por un arqueólogo, visalo, e o propio concello é o que vai remitir o proxecto á Delegación de Patrimonio, no seu caso, ou á Dirección Xeral de Patrimonio se é de máis magnitude. Esa autorización se vai a conceder ao propio concello, non ao particular ou á asociación. E, polo tanto, despois esa asociación ou colectivo ten que pagar o correspondente ICIO, imposto de construcións, no concello en cuestión. Eu se lle estou dicindo que debe ser un traballo que fagan os concellos é porque teñen máis infraestructura, máis medios e máis capacidade para poder levar a cabo o control e incluso a adquisición ou a disponibilidade dos predios onde se sitúa o xacemento arqueolóxico. Como digo, estamos de acordo coa emenda do Partido Socialista, pero tamén pedimos que vostedes se poñan de acordo coa nosa emenda, senón vémonos obrigados a votar en contra, como decimos, por razóns de rigor e porque é un traballo pois exhaustivo e delicado. Nada máis. 3 minutos o voceiro do PSOE. Pois moitas grazas de novo, señor presidente. Moi brevemente, simplemente por incidir nun par de cuestións. Como ben dicía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego,
É certo que xa se ven falando da necesidade dende fai moitos anos de ter un lugar onde albergar restos arqueolóxicos na cidade de Lugo. Froito deso tamén estaba o desenvolvemento do Museo da Romanización, como ben el citou, no cuartel de San Fernando, no que unha parte importante das instalacións, tal e como se comprometía no seu momento a Xunta de Galicia, irían destinadas a eses restos, precisamente para telos alí, poder catalogalos, poder estudialos e poder tamén, por que non, amosalos. Dito isto, eu non creo que o feito de que os colectivos que teñen potencialmente a capacidade de realizar actividades arqueolóxicas na provincia de Lugo e decidan ser eles os que as leven a cabo, supoña ningún tipo de descontrol no estudio precisamente destes restos, sobre todo se falamos de prospeccións que non deixan de ser a búsqueda e a verificación da existencia de restos no noso territorio, sin entrar noutro tipo de valoracións. Eu o que lamento, sinceramente, que sexan estes colectivos os que teñen que asumir a responsabilidade, porque a Xunta de Galicia, neste caso, fai tempo que as abandonou. Falábamos antes do ano 2013, de igual xeito que lamento que neste caso unha administración como a Deputación de Lugo teña que dispoñer dunha parte económica para asumir o que a Xunta de Galicia non está facendo neste momento. Non ten nada que ver as intervencións, as excavacións que se están facendo en determinadas localizacións da provincia coa cuestión que está plantexando o BNG. Polo tanto, creemos que é fundamental que a Xunta de Galicia cree ese grupo de traballo do que falamos na nosa enmenda de engádega para poder valorar cales son, efectivamente, os que teñen máis necesidades e maior viabilidade, pero sin esquecer que se poden facer prospeccións no territorio para localizar os xacementos e a posteriori, co paso do tempo, poder recuperalos, alo menos poder protexelos, mentras non se poidan facer as excavacións pertinentes e que terían que vir a posteriori. Pola miña parte, nada máis. Moitas grazas. Un minuto para rematar. Un minuto. A alternativa que nos dá o Partido Popular entonces é que na maioría dos concellos da provincia dixemos que se destruía todo, porque como contemos que a colaboración do Concello vamos apañados. Ni de coña, ni de coña. A parte descontrol, neste momento é que está habendo asociacións que con persoal especializado están facendo este traballo. Incluso con persoal especializado que o fan sin cobrar, dada a importancia do que están a facer. Sin cobrar. Están o facendo con todos os permisos. É que non dan entendido como vai haber descontrol. Se non se pode tocar a nada se non ten todos os permisos correspondentes de patrimonio. Que iso é unha argumentación por decir algo para xustificar o voto en contra. Evidentemente, todo isto, a hora de darle unha subvención a un colectivo que organiza algo desto, ten que estar ben regulado. Esa é a función, lóxicamente, do goberno. Non somos oposición. Non podemos facerlle o traballo ao goberno. É o goberno, cando ten que sacar, neste caso da Diputación, cando ten que sacar a línea de axudas, quen ten que facer o regulamento, en que casos é factible esta axuda ou en que casos non o é. Hai colectivos que son suficientemente serios e presentan un proxecto interesante e que ofrece todas as garantías, as que poderá axudárselle. E hai outro que non poderá entrar nesa línea de axudas. Pero dixo usted moi ben, hai axudas da Xunta, pode habelas, claro, para algúns, xusto o contrario da liña que está seguindo a Diputación, que é o reparto obxectivo en cada un que teña o que lle corresponde e non o que decida o dedo repartidor do seu presidente. Pois a Xunta vese que vai en camiño contrario. Hai axudas para algunhas excavacións, solo para algunhas. Depende de onde e para quen. De onde e para quen, porque interesantes son moitas máis das que teñen axudas. En todo caso, xa remato, veremos en canto dos concellos, se cando o BNG poña encima da mesa eses mínimos para invertir en cultura, a vez o Partido Popular deixa ou acepta que se invirte ese mínimo en cultura no canto de rellenar todo de formigón. Xa veremos xa veremos se para daquela manteñen a emenda que ahora presentan, se manteñen cando negociamos o regulamento do Plan Único. Ben, pasamos á votación. Entendo que se vota a moción que a emenda do Partido Socialista. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción.
12º punto. 12º. Moción do Grupo Provincial Popular para que o Consorcio Provincial de Lugo para a prestación do servizo contra incendios e salvamento visíe e exixa o cumprimento por parte das empresas adxudicatarias das condicións do prego e das melloras achegadas no seu día para optar á xestión do servicio dos parques de bombeiros. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Saudar a todo o público que nos acompaña, especialmente os traballadores do Servicio Provincial de Bombeiros, que entendemos que é un tema que lles ocupa e lles preocupa e que na medida que lles ocupa e lles preocupa a eles, nos ocupa e nos preocupa a todos, por lo menos os diputados do Partido Popular. A moción que presentamos hoxe é unha moción ben simple, é unha moción que calquer persona pode entender. O que pedimos é que por parte do Consorcio provincial, do que forman parte a Diputación e a Xunta de Galicia, pois se vixíe e se este atento a que as empresas concesionarias cumplan cas súas obrigacións, cumplan co prego o que se presentaron e en función das melloras que presentaron poderon recibir esa concesión e, por tanto, entendemos que é un tema de xusticia que, efectivamente, cando existe un contrato pechado entre unha administración e unha empresa, ese contrato non é discutible. É un contrato que hai que cumplir escrupulosamente e temos que ser os entes públicos os encargados de que así se faga. Nos decir que, despois de falar con distintos representantes do colectivo de bombeiros e de facernos chegar distintos informes, non temos por que desconfiar deles, dándolle credibilidade a moitos dos temas que puxeron en coñecemento noso, entendemos que se poden estar vulnerando ese pliego que a mellor non se está cumplindo e, por tanto, por iso trouxemos unha moción que foi aprobada aquí o día 27 de xuño do ano 2017, fai 3 meses, que se aprobou e na que se lle pedía ao presidente da Diputación que levara ao Consorcio Provincial esas queixas. Esa era unha parte da reivindicación, a outra parte era que, efectivamente, de alguna maneira, xa se pudera dar cumprimento a ese diñeiro que a Diputación estipulou, eses 330.000 euros que a Diputación estipulou nos presupostos que se aprobaron en marzo deste ano e que a Diputación, efectivamente, vemos que o Goberno da Diputación fai moitos xestos magníficos, temos todos os días titulares de prensa para un lado e para outro, os bombeiros parece ser que contan co beneplace de todos, pero todo queda en medios de comunicación. É dicir, en marzo aprobanse os presupostos, consignas unha partida de 330.000 euros para poder mellorar as súas retribucións, pero a piques de entrar xa no que é o último tramo do ano, resulta que a Diputación consignou, fixe un gesto, quedou ben, pero non puxo eso en coñecemento do Consorcio, nin puxo ese diñeiro á disposición do Consorcio para que se puderan mellorar as condicións retributivas. De igual xeito, o presidente da Diputación aprobamos aí unha moción que eu creo que era importante, que conseguimos un apoio importante onde se pedía que se tomara unha serie de medidas e que se levara isto ao Consorcio Público de Bombeiros e 3 meses despois, nada do tema. Decir que, aínda que somos conscientes e coñecedores de que ayer se celebrou nesta institución o pleno do Consorcio Provincial, decir que esta moción era unha moción que, despois de haber falado con distintos representantes dos traballadores e dos bombeiros, nos demandaban isto e nos entendíamos que era necesario presentala. Nos isto presentámoslo, ten fecha do rexistro de entrada o 20 de setembro, e momento no que todavía non coñecíamos a orden do día e a convocatoria do Consorcio. E é certo que algúns dos temas que demandamos aquí, ayer se trataron ali, e, por tanto, eu creo que foi un día importante para todos os grupos que, de alguna maneira, creemos que é un servicio vital. Eu creo que, cando no ano 2011 se puxo a funcionar os parques comarcales de bombeiros, foi un momento de bon entendemento entre dúas administracións que sumaron esforzos para poñer un servicio imprescindible e necesario na provincia, que, gracias a ese entendemento entre dúas administracións, hoxe a provincia gozamos dun magnífico servicio que, ademais, está tremendamente ben valorado por toda a ciudadanía. Todos que tivemos algún incendio, e creo que casi todos o tuvemos nos nosos concellos e cerca, sabemos da súa profesionalidade e da súa resposta, a veces en condicións un pouco precarias, pero eles o suplen con entusiasmo e forza de vontade.
Por tanto, eu creo que naquele momento, no ano 2011, pois se tomaron unha decisión importante entre dúas administracións para que a provincia tuvera un bo servicio e agora, pois que estamos a piques de que poda rematar cara ao ano 2009 pois a concesión cas empresas adjudicatarias, eu creo que é un momento de mover ficha. E o Partido Popular, efectivamente, xa se posicionou neste tema en distintos plenos, eu creo que con valentía e, efectivamente, a veces pois tendo que a outros compañeiros de goberno pois explicarlle que era o mellor para a provincia e o mellor para o servicio, e o fixemos con valentía. E, por tanto, eu creo que ahora mesmo pois o Partido Popular, o Grupo Provincial Popular, fixe unha aposta clara, pois porque se poda facer recuperar isto para a xestión directa. Que estes servicios, en vez de estar prestados a través de empresas, porque volvan a estar prestados por as propias institucións, iso creo que é a mellor forma de equiparar a todos os bombeiros de Galicia, baixo unha condición de traballadores públicos, e eu creo que iso é unha cuestión que vai redundar na calidad do servicio. Nós fixemos esa aposta importante. Tamén hai que decir que todos os grupos con maior ou menor éxito se posicionaron nesa línea e, por tanto, aínda que moitos dos temas que xa se plantexan nesta moción pois, podrían haber sido tratados ayer no consorcio, eu creo que non soba para nada, se temos a voluntade clara e inequívoca de seguir loitando por esa defensa directa, porque se equiparen os salarios, porque podan mellorar as súas condicións de traballo, pois volver a aprobar esta moción. Ayer víamos, como sempre, máis medios de comunicación e máis rifirrafes e veíamos como o presidente da Diputación pois nos falaba de que levou o acordo plenario do 27 de xuño a proposta do PP ayer a orden do día do Consello e cometeu, o que en realidad, afortunadamente, pois ali había moita xente sentada, había un secretario dando fe, estaban os propios representantes dos traballadores e nada deso, non? O que estaba claro é que nesa presidencia rotatoria que agora lle toca a Xunta de Galicia, pois eses puntos xa iban incluídos na orden do día e, por tanto, pois o resto... Pero, non nos vamos quedar nas formas, eu creo que o importante é o fondo, e o fondo é que todos nos posicionamos clara e decididamente a favor de que ese servicio recupere a xestión directa por parte do ente e que, ademais, se mellore. E, por tanto, por nós o que plantexábamos nesa moción, que xa digo, presentouse antes de coñecer a convocatoria dese pleno, eran uns puntos ben claros. No punto 1 era... Señor portavoz, vaya rematando. Gracias, señor vicepresidente. Ahora mismo. Simplemente citar os puntos. Os puntos eran moi claros. Era que o Consorcio Provincial de Lugo, para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento, vixíe, eu creo que é unha obligación ben entendible, e exixa o cumprimento por parte das empresas adxudicatarias das condicións do prego e das mellores achegadas no seu día para optar a xección ao servicio dos parques de bombeiros. Segundo, este punto podemos entender que ayer, dunha maneira ou doutra, se tratou, que o presidente da Diputación Provincial de Lugo eleva ao pleno do Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento, no prazo máis breve posible, a súa vontade de cambio do actual modelo de xestión pola de xestión directa do servicio. Que o presidente da Diputación Provincial dé a conta ao pleno do Consorcio contra Incendios e Salvamento na maior brevedade posible do informe económico e xurídico no que se concreten actuacións e se establezan prazos para levar a cabo o que se justifique cando menos as vantaxes da xestión directa frente ao modelo actual, que este non supoña un menoscabo para os contribuintes e que na mesma que non se implica a perda de empregos dos profesionais que na actualidade prestan os seus servicios. Decir que, efectivamente, aínda que desde o Goberno da institución nos dicen que ese informe xurídico feito por non sei quantos secretarios estaría presentado, falta ese informe económico que é totalmente vital para poder sacar adiante eso. E un quinto punto que dunha maneira o máis rapidamente posible, o máis urxente posible, e, por suposto, cos informes pertinentes que sean necesarios, que a parte consignada do orzamento da Diputación Provincial de Lugo para a equipación salarial dos bombeiros se lles faga chegar cuanto antes posible. Moitas gracias. 6 minutos o voceiro do BNG. Señor Ernesto, non lle vou dicir que minte. Non lle vou dicir porque estou convencido que está equivocado. A convocatoria do Consorcio e a orden do día chegou o 15 e o 18 deste mes. E a moción do Partido Popular foi o día 20. E, máis encima, o orden do día fixo un compañeiro do seu partido, co cal tiñan que saber perfectamente o que se iba a tratar. Vale, quer dizer que sei que foi unha confusión pola súa parte, estou seguro que non era a súa intención engañarnos, simplemente que foi un lapsus, non?
Ben, vai a por diante que, como non pode ser de outra maneira, é certo que moito desto xa se falou onte na propia reunión do Pleno do Consorcio, o BNG vai votar a favor da moción non sin facer algunha consideración, por así decirlo, non? Ben, e vou ir por puntos, ademais, punto por punto. En canto á solicitude que se cumpran as cláusulas das empresas adjudicatarias, que só faltaría. Que só faltaría, unha vez denunciado o problema, que non se solucionara. É que só faltaría. Aquí non se trata de que se cumplan. Trátase de saber quen foron os responsables de que iso acontecera, señan as empresas, señan as administracións, é igual, e, sobre todo, que se devolva o diñeiro mangado. Iso que parece fundamental, porque según se vai escarbando, parece que o burato é máis grande, ou cheira peor, por así decirlo, non? Co cal é imprescindible depurar responsabilidades hasta as últimas consecuencias e, sobre todo, que o diñeiro defraudado volva ás arcas públicas, porque moito se lle regatea no salario aos traballadores que non deixan de ser mileuristas, pero, sin embargo, nunca se fala de que se devolva aquelo que pudera ser defraudado, que insisto que cada vez cheira peor o tema, non? Modelo de xestión. Bueno, neste caso, a postura do BNG eu creo que é bastante clara. Sempre defenderemos que se volva a un modelo de xestión completamente pública, de xestión directa, pero con unha matización e con un pero que sempre levaremos por diante a hora de apoiar calquer tipo de norma encamiñada a isto, que é que non se faga, que non se perda, que ningún dos traballadores actuais perda o seu posto de traballo. Para nós é fundamental. Dende logo, non permitiremos que a través de un cambio de xestión se poidera levar a cabo ou vera tentacións de facer algún tipo de purga entre os traballadores, sobre todo despois de levar adiante mobilizacións. Non temos experiencias non moi agradables noutros campos, onde despois de mobilizacións, pois as consecuencias para algúns dos que encabezaban esas mobilizacións non foi precisamente moi agradable. En canto á equiparación dos salarios, a ver, aquí non hai que darlle voltas. E non ten que ver unha cousa ca outra. Non ten que ver, absolutamente nada que ver. Aquí hai que explicar as cousas que se entendan con claridade. Entonces, se usted lle explica a alguén pola rúa que os bombeiros de Lugo cobran menos que os de Ourense por facer o mismo, todo o mundo vai estar de acordo que hai que equiparalos. Se usted vai e se explica, non, é que nós estamos de acordo en poñer a parte que nos corresponde, pero sempre en cando haxa un informe, se forma unha comisión, se faga non sei que, a Diputación se comprometa non sei canto, eso non entende ninguén. O que hai que dicir é, vamos poñer o diñeiro para equiparar ou non. E se non díganos claramente, non o poñemos, é que poña toda a Diputación, pero propóñano. O que non anden é dándolle voltas á perdiz. E o que é claro é que onte, precisamente, outra das cousas que dou clara no pleno do Consorcio é que por parte da Xunta non existe a vontade firme de poñer o diñeiro necesario, a outra parte do diñeiro necesario, para a equiparación completa, aínda que se chega á xestión pública, aínda que se cumpran as condicións, co cal chegarás a valorar outro escenario. Pero o compromiso concreto non se lle arrincou ao representante da Xunta de Galiza. En canto á parte que a Diputación, mentras tanto, poña a parte que lle corresponde, lóxicamente, os traballadores, que, insisto, non deixan de ser mileuristas, non teñen a culpa das peleas que pode haber entre as distintas administracións, e o normal sería que puideran, cando menos, disfrutar deses 330.000 euros, que para eles poden ser 2.000 euros ao ano, que é unha cantidade moi importante, que puideran disfrutar xa desa cantidade e, por tanto, iniciar os trámites para que eso se efectivice. Pero moito ollo, moito ollo, porque no orden do día do pleno do Consorcio de onte non iba ese punto, Tuvo que tratarse porque o BNG e logo o PSOE o meteu por vía de urxencia. Entonces, si se tratou, porque por moito que aprobáramos hoxe, se non se aprobara onte no pleno do Consorcio iniciar os trámites oportunos para que a Diputación puidera gastar ese diñeiro no salario dos traballadores, había que esperar cando menos a reunión do seguinte pleno do Consorcio, que a este ritmo será dentro de 9 meses, alá por xuño, se sigue mantendo o ritmo de reunións. É dicir, na orden do día onte non iba, meteuse despois por vía de urxencia. Insisto, por moito que se aprobara hoxe non valería de nada. Pero, bueno, está aprobado, saben perfectamente o cal é a folla de ruta e só queda un matiz nese aspecto,
que se me permite, non o vou facer como emenda ni nada deso, para que quede claro e que quede na acta, non? Como é moi posible, os trámites son complicados debido a que a Xunta non pon a súa parte, senón sería moi sinxelo, e vais alargar, eu creo que por desgraza, bastante tempo, inda que se intenta cortar. Posiblemente se pase ao ano 2018. Nós pedimos e exiximos que, en todo caso, estes 330.000 euros que hai no orzamento 17 se gasten no salario do ano 17. É dicir, cando se aprobe con efecto retroactivo a 1 de xaneiro deste ano 1917, que é como se fai habitualmente en calquer negociación salarial no mundo do traballo. E, de momento, nada máis. Silencio, por favor. Rógolles silencio. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Bos días a todos e a todas. Gracias, presidente. Un saludo especial ao colectivo de bombeiros que hoxe nos acompañan ao longo da mañá e tamén, máis especificamente, no debate desta moción. Claro, posicionamento con valentía, decía o señor Armesto. Poñan os 330.000 euros para empezar a falar, para equiparar o salario. Posicionamento con valentía. Pedimos a xestión directa. Dígalle á presidencia que ostenta neste momento o consorcio que queren a xestión directa sí ou sí, porque onte había condicionantes, como ben dicía o voceiro do BNG, onte había moitos condicionantes para esa xestión e para ese pago dos 330.000 euros. Posicionamento con valentía. Incumprimentos pola empresa. Vostedes e a señora Candia creo que no seu momento tamén tuvo a presidencia do Consorcio de Bombeiros. Pois tuvo que ver un goberno despois para poñer á disposición dos bombeiros toda a documentación transparente de todos os plegos de condicións das adxudicacións, reuniuse con eles as veces que fixo falta para que tuveran perfectamente consciencia en que circunstancias se produciu esa adxudicacións. Froito deso, empezaron as reunións con representantes sindicais, con bombeiros, con representantes da empresa e onte, no consorcio de onte, por fin, aprobamos xa, dado que os bombeiros dicen unha cousa, a empresa dice outra, vamos a facelo ben e vamos a buscar un informe técnico específico que diga como está en realidad hoxe en día os incumprimentos dos pregos, posibles incumprimentos. Puideron non haber feito. Claro que sí, poideron haberse reunido cos bombeiros no seu momento e creo que non o fixeron. Posicionamento con valentía, claro. Posicionamento con valentía e vir hoxe aquí, dicir, poñan vostedes, páguenlles as 330.000 euros que temos consignados, poñan ustedes a súa parte e vamos a olvidarnos de facer unha cantidade de un proceso burocrático que nos vai levar nada máis que a dilatalo no tempo. Igual onte lle informou o señor Balseiro que estuvo no consorcio, lle informaría, supoño eu, e lle diría os trámites que hai que seguir de farragosidade tremenda se a Xunta de Galicia non pode os 330.000 euros. Incluso hai que modificar os estatutos do consorcio, porque unha parte é xa o consorcio xa a partes iguales a dotación económica para que xurda os efectos oportunos e con os estatutos entre a Xunta e a Diputación Provincial. Pois, se a Xunta non pon os 330.000 euros, non digo que os bombeiros non cobren a parte que lle corresponde da Diputación, que así se aprobou onte. Ora, a farragosidade do procedimento administrativo pode ser interminable. Poñan os 330.000 euros e deixense de historias. Claro, fala do calendario da equiparación salarial, falamos. Fala do modelo de xestión, dese informe. En marzo deste ano, houve unha reunión na Diputación da Coruña na cual asistiron as 3 deputacións da Coruña, de Lugo e de Pontevedra, precisamente para facerlle partícipe aos comités de empresa dos bombeiros dese informe inicial acordado e feito polos servicios xurídicos das secretarías dos consorcios e personal técnico. Quen non acudeu a esa reunión? Casualmente, o Partido Popular, representando a Diputación de Ourense e o Partido Popular representando a Xunta de Galicia. Fala de valentía. Valentía danse cos pasos que se van dando. Hoxe en día chegamos a unha situación que se está... O único que pretenden vostedes é sacar rédito dos traballos
que están facendo outros, neste caso, que a presentación, o dicía o voceiro do BNG, onte, por medio de urxencia, dunhas propostas de resolución que foron aprobadas para que hoxe chegamos aquí a este pleno e vexamos xa o traballo que se iniciou, que está perfectamente indicado. Fala de tempo. Onte mesmo se aprobou que no plazo de 2 meses estará xa ese informe tanto o xurídico como o económico feito para a xestión directa. Ora, dígalle a presidencia do consorcio, dígalle ao Partido Popular, dígalle á Xunta de Galicia, que según ese informe veña que o acepten. Que sí que van a aceptar a xestión directa. Nosotros vamos apostando por esa desde hai tempo. E xo fixamos costar, vostede ben o sabe. Por lo tanto, non nos manda pataca, a súa patata collen a ustedes. Sean valientes ahora sí, váyanse valientes, collen a pataca, está a cousa mira resolta, subímonos ao carro e todo vai marchar moi ben. Pero claro, non intente darlle unha volta a algo que se leva traballando moito tempo. Tuveron oportunidade e non o fixeron. Poñan os 330.000 euros. Cobrarán rapidísimamente os bombeiros. No caso de que non nos poñan, o tempo non sabemos cando, pero pregúntelle ao seu correligionario de partido, o señor Balseiro, cal é o procedimento, como digo, tan farregoso que nos leva a que non a facer, que nos vai levar incluso a cambiar os estatutos do consorcio para que os podan cobrar. Nesta primeira intervención, nada máis. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Bueno, eu agradecerlle as palabras ao voceiro do BNG. Creo que, efectivamente, sempre estuvo implicado positivamente neste tema e hoxe, que era o momento de votar unha moción onde creo que se pedía toda a reivindicación dos bombeiros, pois estuvo aí, aínda que, bueno, cando se aprobou esta proposta que dá pé isto, que foi no pleno de xuño, pois quixo abstenerse. Eu dicirlle ao portavoz do Goberno que, bueno, que lamento moito que non aproveiten para sumarse libremente a esta proposta que nace dos corpos dos bombeiros, que xa sei que vai votar a favor, home, non se preocupe, que xa se preocupou usted de dicilo. Eu lamento que esteamos arroxándonos e tú máis. Mire, o que lle dixo ayer o presidente de turno do consorcio é que, por suposto que sí a xestión directa. El o que lle dixo, eu leolle a resposta, é que eles iban a respaldar e aprobar o acordo plenario literal. E, ademais, exixíronlle que ustedes cumpriran con eso. O acordo do pleno do 27 de xuño, donde xa usted votou a favor e donde, ademais, dixemos na xestión directa. Mire, é certo que vai ser un camiño un pouco lento administrativamente para que eses 330.000 euros podan chegar aos bombeiros. Pero entenderá usted que se tuveran un pouquiño de axilidade e desde que os dotaron os presupostos a principio de ano xa o tiveran posto en coñecemento do consorcio, sí, empezaran a dar os trámites que hoxe traen a pleno, xa o terían cobrado. O que pasa que ustedes, pois claro, gustalle notas de prensa, gustalle decir o que se dixo ayer cando non é certo que se dixo. Mire, aquí estamos 3 grupos e se temos un posicionamento claro, administrativamente as cousas van ir rápidas. A Xunta de Galicia dice sí, clara e netamente, a xestión directa. E voulle dicir unha cousa, é que o que estamos falando é dun tema de futuro, non estamos falando dun tema puntual de que podan cobrar que o merecen os euros máis. Se nós conseguimos, nun tempo rápido, se nós conseguimos acelerar os pasos para que cando no ano 19 remate este contrato cas empresas, se podemos ir á xestión directa, que debemos e podemos ir, se conseguimos funcionalizar ese servicio, van ganar, porque todos os bombeiros de Galicia van ter a mesma clasificación, van salir dentro da mesma RPT e van cobrar literalmente o mismo. Usted venos ora con 330.000 euros dun lado ou do outro. Mire, agilice, que xa o pudo ter feito fai un ano e xa terían cobrado ese diñeiro de Diputación, pero é que isto non é unha carreira de tapas, é unha carreira de fondo. E nós o que plantexamos é que, primeiro, recuperen a súa condución de traballadores públicos, que se cree un servicio público e que, ademais, cobren todos de Galicia igual, porque estarán todos debaixo do mesmo paraguas e debaixo das mesmas condicións. A usted xa sei que lle dá moito juego ese rollo político dos 330.000 euros e tal, ben. Digo, mire, os seus dotounos nun papel.
a principio daron os presupostos, e se este partido non trouxera en junio unha proposta e se aprobara, e se ayer o presidente dese consorcio, representante da Xunta, non o metera na orden do día, todavía estaríamos aí. Pero eu creo que aquí non hai que estar e tú máis. Aquí hai, encima de nós, son os bombeiros que esperan unha resposta, e a resposta clara do Partido Popular é sí a dignificar, sí a xestión directa, sí a que ca maior celeridade posible podan ter esa condición estatutaria de traballadores públicos e sí a que todos os traballadores do servicio cobren igual. Nos iniciamos ese camiño, vamos a ser constantes e coherentes. E eu creo que xa é un momento para non reproches, sino que é un momento para demostrar que todos os grupos estamos nesa línea e que nos preocupan máis os bombeiros co titular de prensa. Moitas gracias. 3 minutos, o vocero de Benega. Nada, moi breve, o que vou dicir non é poñer zancadillas, é simple información, así a ollo, non moi rapidamente. Se no caso de que a Diputación de Lugo poña os 330.000 euros sin que a Xunta poña a súa parte correspondente, cambiaría a porcentaxe de participación no consorcio e pasaría, así en números redondos, a ser 45 Xunta, 55 Deputación. E quero que quede claro, a nivel informativo, que no caso de Ourense é 62,5 Xunta, 37,5 Deputación. Outro exemplo máis de como a Xunta trata a unha provincia ou a outra. E xa o último, e remato, claro que, neste caso, o Partido Popular está a favor da xestión directa dos parques de bombeiros, claro, está a favor, sempre e cando a Deputación pague os custes que pudera xenerar eso. Está a favor, claro, é moi fácil estar a favor dunha cousa cando paga o outro. Claro, eu aquí o máis veiga pactamos unha cousa que pague Mari, non? Iso é moi agradable. Iso viuse en algún convenio colectivo cando dúas partes pactaban para que pagara un terceiro. Pero, bueno, aquí pasa algo parecido, non? Estáse de acordo que se pagan os demais. A Xunta ten que poñer os recursos necesarios no caso de que se cumpla o que vostede acaba de dicir, de ter un salario único para todo o país, que melloren as condicións laborais, que sean tratados como traballadores públicos e non como milleuristas que son agora, iso é posible que traiga consigo un custe engadido, moi posible, claro, que paga a Diputación. Neste caso, a Xunta exonérase deso, non? Entón, aí é facer un poquinho de trampa, Pero, bueno, aquí estamos de acordo, que a Xunta, que a Diputación asuma os custes, non por eso vamos deixar de apoiar que se rescate o servicio e que pasen a ser traballadores públicos, porque iso vai redundar, que é, ao final, o máis importante, non? Nun mellor servizo e nunha maior seguridade para os cidadáns, neste caso, da provincia de Lugo, e como se supón que se vai estender ao resto do país, excepto Ourense, pois pasa a outras dúas provincias tamén. 3 minutos, o vocero do PSOE. Bueno, dúas cousiñas. Menos mal que estaban onte os representantes dos bombeiros no pleno do consorcio, porque as condicións que se puxeron por parte da presidencia do consorcio para ir a esa xestión directa existiron e existen, están no papel. Non é xestión directa así porque sí, é xestión directa con as condicións, e unha delas é que a Diputación se faiga cargo de todas aquelas cargas que podan derivar desa xestión, de todos aqueles, chegado o caso, litixios que podan dar lugar, se hai lugar esa xestión. Esas foron condicións que se puxo ante no pleno do consorcio. O sea, que non é estamos, é estamos sí, queremos saber, hai moitos condicionantes, incluso para pagar, eu dicía o voceiro de Benegá, para pagar a parte correspondente á equiparación salarial. Vamos a empezar a falar, bueno, vamos a empezar a falar, pero nosotros xa falamos, que non falou foi a Xunta de Galicia en condicións para a equiparación salarial, non? Despois nos dice vostede recuperar a xestión directa. Eu non sei se antes houve xestión directa, pero eu penso que non. Igual sí, non sei, pero eu non teño coñecemento de que antes desta legislatura houberan a xestión directa. Recuperar ao estatuto público, non sei se tuveron a categoría, por decirlo así, entre comillas, de funcionario estatuto público aos traballadores. Penso que non, usted o dixo. Creo que está confundindo un pouco. Aquí creo que, ademais, tense manifestado o seu grupo en contra de crear o Corpo de Bombeiros Autonómico de Galicia e crear o Estatuto Autónomo do Bombeiro. Hoxe nos ven con outro discurso. Moi ben, benvido a esta nova etapa. Lle dou a benvida. Como non? Ahora, fáigase un pouco de examen de conciencia.
A Real Academia Galega dice que, en sentido figurado, remoer é dar voltas e máis voltas a un asunto. Deixémonos de dar voltas e máis voltas. Faigamos o que temos que facer, os bombeiros están esperando, vamos a axudar todos e, se non queren que se prolonguen demasía, que podan percibir a parte que a Deputación ten cosinada nos seus orzamentos, poñan a partes iguales, a parte que lles toca, e estamos facilitándolle os temas moitísimo. Todo o resto xa foi acordado no pleno de onte, como podemos dicir, con plazos, con maneiras, de que maneira se van facer os informes, que nos vai a facer, plan A, plan B, por se o plan A nos resulta facer o plan B, todo eso está acordado, do cual nos sentimos orgullosos por participar nesas iniciativas que se meteron tamén de modo de urxencia e evidentemente, o poñer os plazos e poñer as ordes do día, como corresponde á presidencia, como non pode ser de outra maneira, non? Por lo tanto, e probablemente, non sei, pero probablemente esa orden do día esteña xa preparada anteriormente ao día que se convocou o pleno, non? Ustedes podían ter coñecemento para facer o que fan, me parece ben, todos no mismo, e eu agradecemos e vamos a votar a favor desta moción, como non pode ser de outra maneira, claro. Moitas gracias. Un minuto para rematar. Gracias, señor presidente. Mire, cando eu falo de recuperar un servicio, non quere dicir que antes estuvera prestando de outro xeito, porque este servicio créase no ano 2011, créano ustedes estando no goberno, créano nun acordo entre a Diputación, da que ustedes gobernaban, e a Xunta, pero digo recuperar porque estamos falando dun servicio público, porque así ven recollida na Lei de Emerxencias e nas bases de réximen local. E que ustedes, conxuntamente ca Xunta, nun momento dado, decidiron prestalo dun xeito externalizado. E digo recuperar porque é recuperar para o público que a lei considera como público, non porque se estuvera prestando antes, creo que hasta aí podémonos entender. Mire, este é un servicio que tanto a Lei de Bases como a Lei de Emerxencias de Galicia dice que é un servicio municipal. Dicir, nos concellos de máis de 20.000 habitantes, íntegramente municipal, e naqueles de menos de 20.000, a Diputación, por iso entra no consorcio, os subsidiará aportando nese consorcio. E é a Xunta a que, dun xeito, sin ter unha competencia exclusiva nesa materia, se une ao consorcio. Pero iso eu creo que os bombeiros que temos encima non lle preocupa, porque son profesionais, conocen a lei e sábeno perfectamente. Eu creo que hoxe é un día bon, é un día positivo, porque, por o que anunciaron, todos os grupos salimos cunha proposta clara en defensa que xa se pode haber feito, pero dos bombeiros, de que se vaya a un servicio público e iso, desde esa posición de servicio público, todos teñan a mesma condición, teñan a mesma categoría e teñan os mesmos salarios. Moitas gracias. Ben, eu queria facer unha pequena reflexión, porque tamén estou implicado no tema do consorcio. Eu creo que teñen que aclararse ustedes e a Xunta. Eso está claro. É dicir, que non se pode propoñer aquí aportar ese cantidad de diñeiro que é necesario para a equiparación salarial e despois en Santiago, o que nos diga o señor vicepresidente é que non hai máis diñeiro para aí. Teñen que aclararse, primeiro eso. Eu creo que está clara, a postura de cada parte neste aspecto está superclara. E teñen que aclararse no da xestión directa. Ourense non quere xestión directa, nin na Xunta queren xestión directa. A xestión directa que quere a Xunta é se hai cargos, se hai máis gastos do que está costando ahora mismo, que se faga cargo da Diputación. E se hai baixas, repercutiránse a partes iguales. Iso é que a Xunta, vai ao negocio. Eu non vexo ninguna intención da Xunta de querer xestión directa. Isto é un queda bien pola parte de ustedes, pero, bueno, ustedes eu creo que os representantes dos bomberos estaban ayer ali na reunión, como dixo o meu compañeiro, e creo que quedou claro quen aposta por unha cousa e quen aposta por outra. Así que, sin máis nada, vamos pasar á votación. Votos a favor da moción. Queda aprobada por unanimidade. 13º punto. 13º, moción do Grupo Provincial Popular para que se salvagarden os dereitos das persoas que superaron o proceso de selección para a xestión dos centros de detención a terceira idade levado a cabo no ano 2015 pola Sociedade Urbanística Provincial de Lugo. 6 minutos o cero do Partido Popular. Sí, bos días a todos. Bueno, tratamos nesta moción despois dun pleno que prácticamente estamos xa na última moción da orde do día, na que os representantes do Partido Socialista
exhortaron a Xunta de Galicia a mellor xestión da sanidade pública galega, do transporte por ferrocarril, todas estas mocións que vostedes presentaron para mellorar os servicios, chegamos a un punto dun servicio desta Deputación que sí que lle corresponde ao Goberno da Diputación a súa xestión e a súa plus nestes intres, e que é un auténtico despropósito, e que non deixa de ser o paradigma do que é unha legislatura fallida, unha legislatura chea de incongruencias por parte, basicamente, do Partido Socialista e do propio BNG, e que nos levou á situación na que estamos. A situación na que estamos é que a rede pública de residencias de maiores da provincia de Lugo no ano 2015, é dicir, en maio do ano 2015, é dicir, fai 2 anos e medio, por parte da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo, de Suplusa, levou a cabo o proceso de selección das persoas que deberían estar dende fai, xa digo, máis de 2 anos, atendendo ditas residencias. Así, 67 persoas ás que se lles está vulnerando de forma flagrante os seus dereitos foron seleccionadas públicamente, pasaron os procesos correspondentes e foron seleccionadas para iniciar, en palabras daquel momento presidente da Deputación de Lugo, o señor Besteiro, en 2 meses empezar a traballar nesas residencias para as que pasaron os procesos selectivos. 2 anos e medio despois de eso, esas persoas todavía non están traballando. Pero é que non están traballando? É que non saben, nin teñen ningún tipo de información por parte de vostedes de cales son as súas condicións de traballo, de cales son os seus postos de traballo ou, dende logo, de cando van a empezar. É un absoluto despropósito o que se leva facendo durante estes 2 anos por parte do Partido Socialista. Xa digo, en xuño do ano 2015, xusto antes das eleccións municipales, que lóxicamente algo debía ter que ver con estas cuestións, o señor Besteiro inauguraba residencias na provincia de Lugo en días consecutivos, con todos vostedes detrás del, dicindo o gran esforzo económico que si é certo que se fixo por parte da Deputación na construción desas deputacións. Pouco despois, ao rematar a autoalabanza da xestión desas construcións e desas obras rematadas e xa inauguradas antes das eleccións municipales, se prometía por parte do señor Besteiro e por parte dos socialistas desta Deputación, se prometía a posta en funcionamento de ditos centros aproximadamente para setembro de 2015. Setembro de 2015. De feito, en maio dese 2015, o sea, fai 2 anos e medio, xa estaban as persoas, esas 67 persoas, os que os seus dereitos se está pitorreando por parte desta Diputación, xa se decía que en setembro do 15 que iban a empezar a traballar. Ben, estamos en setembro do 17, é dicir, 2 anos despois. Non se puxo en funcionamento absolutamente ninguna desas residencias. Estamos con edificios que levan terminados, inaugurados e vacíos 2 anos e medio. 2 anos e medio nas cales vostedes xustificaron todo tipo de confrontación coa Xunta de Galicia para non inscribir o único problema que existía, un problema absolutamente burocrático, legal e de absolutamente ningunha complexidade técnica, vulnerando coa súa desidia de xestión os dereitos dos traballadores, os dereitos dos maiores de todos eses concellos, simplemente obstinándose en non inscribir a Sociedade Provincial titular das residencias como unha entidade pública prestadora de servicios sociais. Eso se lles dixo, se lles comentou desde todos os momentos, desde o momento inicial desta legislatura. E máis, o propio conselleiro en sede parlamentaria de Galicia lles dixo fai 8 meses que con esa inscripción, simplemente con esa inscripción, xa se podía poñer en marcha esas residencias e, dende logo, que a intención da Xunta de Galicia era colaborar incluso coa concertación de plazas para o seu uso. Vostedes non fixeron caso ningún, pasáronse absolutamente todas as conversacións coa Xunta de Galicia e con todo o mundo cunha desidia absoluta. E 2 meses despois daquel pleno do 2016, 2 meses despois, foi o Partido Popular e algún que outro concelleiro, dende logo, bastante máis responsable que o goberno daquel momento, o que tivo que ter a iniciativa de modificar os estatutos de Suplusa precisamente para poder chegar á posibilidade de poder inscribir nese rexistro único de entidades prestadoras de servicios sociais. Pois ben,
a absoluta falta dun mínimo de rigor que levan vostedes en 2 anos cas residencias da provincia de Lugo, fixo que vostedes se tuveran que darse conta do seu erro, no que habían chegado con tal de non poñer en funcionamento as residencias, mesmo a impugnar xudicialmente os acordos plenarios desta Deputación para esa modificación dos estatutos. Seulles todo mal, a modificación plenaria feita por esta Deputación era correcta, vostedes nin siquiera foron capaces de pedir perdón por a súa falta absoluta de respeto aos acordos plenarios, de todo o que dixeron cas súas impugnacións judiciais. Despois tuveron mesmo que admitir a absoluta falta de xestión que tiña o señor presidente da Deputación de Lugo na propia presidencia de Soplusa e finalmente tuveronse que sumir o carro mal e a última hora propiciando o cambio a execución da modificación dos estatutos e o cambio de presidente da entidade para poder, entre todos, sacar adiante un problema que levamos 2 anos enquistado simple e llanamente porque non teñen ningunha mínima sensibilidade hacia esas residencias, hacia eses maiores que levan máis de 2 anos soportando as mentiras seguidas da posta en funcionamento desas residencias e a eses traballadores que é absolutamente indigno que leven 2 anos e medio sen saber cal vai ser o seu futuro, cando van a empezar a traballar, en que condicións van a empezar a traballar, unhas persoas que pasaron os seus procesos selectivos correspondentes que foron enganadas, como a toda a sociedade lucense, ao decir que en 2 meses se iban a poñer en marcha as residencias, e que a día de hoxe, 2 anos e medio despois, todavía non o saben. Todos eso é o ítem absolutamente neglixente da súa xestión ao longo destes 2 anos e medio. Absolutamente neglixente. Pois ben, ese éxito na modificación dos estatutos de Soplusa e esa posibilidade de levar a cabo eses cambios que agora, aunque sexa a última hora, se subiron ao carro para poder arreglar esta situación, creemos que van na boa dirección en ese sentido e por eso xustificamos no seu momento o apoio ao novo presidente ante a incapacidade absoluta do anterior presidente de Soplusa e presidente da Deputación para sacar adiante todas estas cuestións e por eso presentamos esta moción, por a nosa preocupación por esa absoluta ineficacia polos dereitos, para a salvagarda dos dereitos e posta en funcionamento desas residencias e, dende logo, a maior brevidade posible, como así se comprometeu o señor presidente na última reunión xa do Consello de Administración de Soplusa con respecto aos traballadores seleccionados no seu momento a salvaguardar os seus dereitos que están sendo mancillados durante máis de 2 anos e a maior brevidade posible informarlles, que é o mínimo que se pode facer, informarlles da súa situación laboral, de onde van a traballar, de en que condicións van a traballar e de cando se van a poñer en marcha estas residencias. 6 minutos o voceiro do BNG. Perdón, pensei que tocaba ahora o PSOE. Bueno, a ver, céntrome. Vamos a ver, aquí neste caso, lóxicamente, no meu caso concreto, non estaba nesta institución cando se produciu esta selección, pero eu dicía outro día que se tratou exactamente o mesmo no Consello de Administración de Soplusa, que xa estamos a falar dun caso casi de humanidade. Dixo antes o portavoz do Partido Popular que hai máis de 2 anos que se fixe o proceso selectivo. Aquí moitos fomos opositores, tamén no seu momento aprobamos unha oposición, e non quero nin imaginar o que pasaría se unha vez aprobado un proceso selectivo para que contas con un posto de traballo, pasan máis de 2 anos e sigues sin saber xa non se vas ter o posto ou non, incluso como vai ser ese posto. Entón, dicía outro día, e repito hoxe, inda que só sexa por humanidade, habría que informar a estas persoas de cal é a súa situación. Pero incluso, inda que fora o caso de que non se lles vai contratar, habría que dicírllelo. Primeiro, para que poidan defender os seus dereitos, se fora o caso,
E segundo, para que poida buscarse a vida, porque, lóxicamente, hai que comer e de aire non se vive. Nós, nese aspecto, no último Consello de Administración de Suplusa, neste caso coincidimos co Partido Popular, cada un presentou unha emenda similar que se debatiu conxuntamente, nesa liña, incluso dentro do BNG, sin meternos no debate, que é un debate moito máis complexo, de como vai ser a xestión das residencias no futuro, pero, cando menos, informar as traballadoras, e supoño que algún traballador tamén haberá, que pasaron este proceso selectivo neste momento de cales iban ser as súas condicións. Creo, ou polo menos eu como portavoz do BNG xa asinei, unha carta que se vai mandar, que é certo que é moi simple, por así dicilo, pero cando menos que renova o compromiso de Suplusa a continuar ou a seguir a folla de ruta que estaba aprobada na propia convocatoria destas prazas. En todo caso, dúas cuestións máis. Aquí non se trata só de que saiban se van ser contratadas ou non, é que vai moito máis alá. Eu creo que tamén hai que ir empezando a explicarles que tipo de traballo van ter e que condicións están e como vai ser o seu traballo. Porque o que tampouco se pode permitir, e aí sí que non se vai contar coa colaboración do BNG, é intentar facer unha maniobra de precarización do traballo nas residencias que dependan da Diputación. Eu creo que unha institución pública non pode crear traballo de baixa calidad por sistema, por así dicilo, senón que ten que procurar a que os postos de traballo que creen señan dunha calidade o mellor posible, dar exemplo, por así dicilo, o que é o mundo da empresa privada. E logo, e xa remato, o tema da súa apertura e o seu modelo de xestión. É certo que o da construcción das residencias foi unha aventura que xa se valorará co tempo os resultados que trae, pero o certo é que están construídas e moitas delas rematadas e hai que abrilas o antes posible. En todo caso, manifestar aquí que se poderá contar co grupo provincial do BNG para calquer proposta encamiñada a abrir as residencias sempre e cando se garantice unha xestión pública delas. O que non vai contar con o noso apoio é se pretenden abrir as residencias para entregarlas a unha empresa privada para que faga o seu negocio con elas. Eso estamos vendo no debate anterior do Consorcio de Bombeiros, que o único que trae é malas consecuencias. En todo caso, insistir na nosa predisposición a colaborar sempre que se garantice unha xestión pública delas e se axilicen os trámites para a súa apertura. Por certo, que aquí tamén compartimos que a Diputación, o Goberno da Diputación tería a súa parte de culpa, pero as trabas técnicas e de detalles que estuvo poñendo a Xunta de Galiza para a súa apertura, fómolas vendo no Consello de Administración de Suplusa de xeito sistemático, que ás veces parecía xa un cachondeo, con todos os respetos. É dicir, o Goberno da Diputación terá que poñerse as pilas, e a Suplusa terá que poñerse as pilas, pero tamén ten que poñer algo de vontade a Xunta de Galiza para deixar de poñer trabas para abrir dunha vez estas residencias que están rematadas. En todo caso, lóxicamente, igual que fixemos en Suplusa, vamos votar favorablemente a esta iniciativa. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor presidente. A verdade é que me sorprendeu esta moción. Entonces, cando vin a moción, obviamente, pois, en vez de pensar en política, o que pensei foi, veuseme a cabeza Descartes, e a dúda metódica. Como saben, o exercicio da dúda metódica pon en cuestión o valor dos sentidos, pero tamén o da razón. O sea, basicamente consiste en dudar de todos os conhecimentos que son evidentes. E digo isto por qué? Porque fai poucos días, obviamente, como dice o voceiro do Partido Popular do cambio dos estatutos, que eu lle agradezco, nese carro estaba eu. E están cambiados porque tamén este portavoz naquele momento apoiou, además, conscientemente, e sigo apoiando. O sea, non se arrepinte de nada o que se fixo. Iso dou tamén paso a unha nova, digo eu, a un novo período de funcionamento de Suplusa, no que eu quixera, en principio, que estuvera separado. Certo que Suplusa depende da Diputación Provincial, é unha empresa pública dependente da mesma, pero que o funcionamento non ten por que estar condicionado sempre en cada momento pola propia Diputación. E entón, aí sí que pediría margen de maniobra para facelo. De feito, na propia elección, ustedes me piden que se convoque un consello, convócase a maior brevedade posible, e nese consello, como ben dixeron os dous, pois trátanse dúas mocións, unha do bloque, que decía
Moción do conselleiro de Xosé Ferreiro Fernández referente a que se respecten os dereitos das persoas que superaron os procesos de selección do ano 2015 para traballar nas residencias da terceira edad e outra do propio Partido Popular relativa a que se salvagarden os dereitos das persoas que superaron os procesos de selección para a xestión dos centros de atención de terceira edad levados a cabo no ano 2015 pola Sociedade Urbanística Provincial, o sea que coincidían as dúas basicamente. E ali falouse claramente, eu creo que cunha unanimidade que eu agradezco, ademais, se chegou a unha conclusión que está na ata que dice que a inclusión, visto o penúltimo parágrafo da cláusula primeira das bases rectoras do proceso selectivo de persoas para prestar servicios nos centros de atención á terceira idade, dispón a inclusión na lista non producirá ningún outro dereito que o de ocupar o posto a que se aspire no momento en que se decida pola organización dos centros de atención á terceira idade, comprometéndose suplusa a que a cobertura das plazas do organigrama de persoal actual sexa coberta dentro do listado correspondente en orden establecido polo resultado das probas de selección correspondentes. O sea, unanimidade desto, estamos todos de acordo e non entendo como, repito, sorprendeume, non entendo como desde o día 12 de setembro pois se volve a traer o tema cando hubo esa unanimidade, cando se acordou que sempre e cando a xestión das residencias atope encomendada a esta sociedade, esta entidade contratará ao persoal seleccionado acomodando dita contratación a medida e as necesidades de persoal así que así o requiran e que en tal sentido se comunica aos interesados. Como ben dixo o portavoz do bloque, fixemos unha carta onde firmamos os tres, que incluso me parece que nestes momentos non se mandou, pero que se hai algunha aportación ao borrador que nos fixemos non habría inconvinte en añadirlle ou quitarlle o que estive en convinte. Repito, estamos todos de acordo. É razonable e lóxico que duden? Pois sí, pero, hombre, algo máis de 14 días. En un par de semanas, eu creo, xa non pido os 100 días, pero pido que isto que nos intentamos facer, que, como saben, existe verdad, que existe un calamatías importante na propiedade das residencias, unhas son de Suplusa, outras dos concellos, outras da Diputación, que vayamos aclarando, de acordo cos propios alcaldes que teñen esas residencias, a forma de chegar, definir a propiedade que obviamente sean de Suplusa ou sean da Diputación ou dos concellos, van ter que terminar sendo da propia Diputación e en canto a gestión, pois decidir entre todos, que además recórdolles que tanto o Partido Popular como o Bloque terían maioría aí, non terían por que impoñer o grupo de goberno a súa postura, teñen maioría aí para decir o tipo de gestión que queren, pero eu creo que debe ser sempre de acordo cos alcaldes afectados pola misma, porque os tipos de gestión sí que son varios. Eu, persoalmente, dixeno claramente, volvo a repetir, aposto por unha xestión pública das residencias. Non entendo como podemos gastar 12 ou 15 millóns de euros en unhas residencias públicas e despois darlle a gestión ou darlle un negocio a unha empresa privada. Pero, bueno, eso era unha cousa que tenemos que discutir entre todos e o que lles pediría era certa confianza en ir separando a Diputación de Suplusa co fin de poder traballar e chegar a acordos como se fixo neste primeiro Consello, que se repetirá para o mes que ven e que espero que sigamos todos de acordo para conseguir o que todos intentamos, que as residencias públicas e esa inversión millonaria que se fixo na provincia redunde en beneficio da terceira edad, dese máis dun tercio de población maior de 65 anos que ten a provincia e que incluso vai cubrir zonas que eran moi deficitarias, como a zona suroeste, ou sea, a zona da montaña, outras zonas que tamén tiñan dificultades, inda que entre elas, tanto no norte como no centro e no sur, houbera residencias que daban certa cobertura. As necesidades están aí, a población de Lugo cada día máis envellecida e eu creo que é o objetivo de todos que eso, conseguir abrilas a maior brevedade posible, xa podemos conseguir antes de diciembre, mellor que en xaneiro do ano que ven, e a partir de aí, remar todos na mesma dirección e garantizar, como non podía ser menos, os dereitos de todos os traballadores e dunha selección que se fixo porque parece ser que era unha das condicións que se poñía para poder abrir as residencias. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, señor Martínez, pídenos certa confianza creo que a ten, porque de feito apoiamos o seu nomeamento no Consello de Administración para ser presidente. O que pasa é que temos moita menos confianza no Partido Socialista.
e no grupo de goberno desta Deputación, que leva con dúbidas totalmente sin resolver durante 2 anos sobre a situación e a relación de Suplusa con esta entidade. Por eso pedimos ese pronunciamento claro, e porque, ademais, existen dúbidas, despois hai unha pregunta neste pleno que agardamos coñecer a súa resposta de cal é exactamente o posicionamento que ten o goberno da Deputación e o seu presidente na relación con Suplusa, porque parece que non está todavía moi claro que é o que quere o goberno co propio Suplusa. Polo tanto, parécenos que a confianza a ten, de momento, e neso estamos, en apoiar que realmente, para iso levamos toda esta pelea ca modificación dos estatutos, tendo que contestar as demandas xudiciais de varios conselleiros da sociedade, e, lóxicamente, tamén apostando por ese cambio ante unha ineficacia xestión durante máis de 2 anos. 3 minutos, o vocero de Benega. Nada, moi breve. Simplemente manifestar e pedir aquí tanto o Goberno da Diputación o que corresponda como o que é a Suplusa, e nós ali o defenderemos tamén, que haxa lealdade con estas 67 persoas que creo que merecen, xa esperaron abondo, e en todo caso que eu insisto moito, se se considera que hai problemas de legalidade ou calquer tipo de problema para contrataras, que se lles diga, que se afronte de frente o problema que se lles diga. O que non se pode é telas instaladas na indiferencia ou na ignorancia, por así decirlo. Non hai que informalas, e ben informalas canto antes de que vai pasar e, sobre todo, que tipo de traballo van ter. Nada máis, eu penso que vai en camiño, esperemos que se faga así, e xa está. Eu, en todo caso, reitero a petición. 3 minutos, o vocero do Partido Socialista. Gracias, señor presidente. Gracias pola confianza. Eu entendo que as diferencias políticas dos distintos grupos tamén se plasmen aquí. Tamén podo entender que non se fíen do grupo de goberno, do grupo socialista, pero, bueno, vou dicir unha cosa, deben de fiarse de que ustedes, que coinciden neste caso, incluso co que digo eu, que creo que tamén pensa o Grupo Socialista, teñen maioría para impoñer as súas tesis nese Consello de Administración, que, repito, eu espero que non sea así, que se vayan limando esas desconfianzas e esas asperezas e cheguemos, como chegamos no último Consello, a unanimidade nos distintos acordos que hai. Pero deberá entender que hai voluntad deste presidente e dese Consello, me imagino, que eses traballadores podan executar ese traballo, podan traballar nas residencias, pero sempre de acordo tamén que as condicións que poñen as bases que eles non ignoraban e que se lles van a comunicar nesa carta. Gracias. Pola miña parte, a disposición de ustedes, neste caso, en Suplusa, máis que na Diputación, por razóns obvias, e agradecerlles o tono e as formas. Pero eu creo que debíamos facerlles unha última petición, é que intentemos que en Suplusa se solucionen os temas de Suplusa e de residencias e do personal e non enredar un pouquiño, perdón a expresión, entre Diputación, Suplusa e tal, que eu entendo dentro do xogo político, pero que, bueno, que nos pode crear algún problema de cara a abrir esas residencias e que ese objetivo común sea realidade. Nada máis e moitas gracias. Un minuto para rematar. Sí, bueno, para rematar, estamos de acordo cas competencias que ten o Consello de Administración de Suplusa, pero é moi importante o posicionamento, por eso queremos moi claro, de apoio desta Deputación nominativamente do seu goberno. Senón vamos a seguir con outra serie de problemas de interpretación e de dúbidas que a día de hoxe siguen sin resolverse. Remato simplemente agradecendo a postura de consenso e de apoio a salvaguardar os dereitos destes traballadores, que a maior brevidade posible se informe a cada un deles da situación laboral na que se atopan e, dende logo, teñan toda a información correspondente a un dereito que teñen adquirido. Por último, simplemente decir que agardamos que nesta provincia, tal e como xa dixo algunha que outra persoa, non sigamos con residencias en maiores, con maiores en residencia, con residencias en traballadores e con traballadores en traballo. Gracias. Bueno, pois pasamos á votación. Iso tamén, ese último que acaba de decir, pode tomar o exemplo xunta, Ten a de Valeira, a de Foz e a de Cervo. Ahora, bueno, se ustedes meten a un nun saco e os outros non, pues me parece ben. Pero, bueno, vamos a deixar o tema, vamos a pasar a votación, porque creo que xa de improperios vai bastante para hoy. Votos a favor da moción? Unanimidade. Decimocuarto punto. Decimocuarto. Dar conta do informe de intervención relativo ao control financiero de gastos tramitados como contratos menores en 2016.
15º, dar conta do informe de avaliación do cumprimento de obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de Estabilidade Orzamental e Sustentabilidade Financiera a 30 de xunio de 2017 e previsións a 31 de decembro. 16º, conta da información económica da Deputación a 30 de xuño de 2017. 17º, conta dos informes do segundo trimestre de 2017 relativos ao cumprimento de prazos da Deputación e da Sociedade Urbanística do Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento de Lugo e a Fundación para o Desenvolvemento das Tecnoloxías e informes dos meses de abril, maio e xuño de 2017 do Real Decreto 635/2014. 18º, dar conta das resolucións da Presidencia adotadas durante os meses de xullo e agosto de 2017 dos números 2131 ao 2766. Comunicacións non constan. Rogos e preguntas. Había un tema de urgencia, pero, bueno, creo que non deu tempo a facer o informe de Secretaría, que creo que é preceptivo, deixámoslo para o seguinte pleno, que era o tema de modificación de estatutos do bombeiro. Hai que facer un informe preceptivo, según dixo o señor secretario, e deixámoslo para o seguinte pleno. Rogos e preguntas, hai un rogo do Partido Popular, de que se acometan os acordos do pleno, tomamos nota, e hai dos preguntas. Unha sobre o pazo de... Teño que poñer gafas. Do Bonaire sobre na Deputación que pregunta, se temos algún plan e calendario de actuacións de cara a recuperar e a rehabilitar o pazo de Bonaire. O portavoz vai contestar. Moitas gracias, señor presidente. Efectivamente, hai unha pregunta sobre o pazo de Bonaire presentada polo Grupo Provincial Popular. Unha pregunta con unha parte dispositiva interesante, non? Di que se trata dun edificio emblemático na cidade de Mondoñedo situado xunto á Igrexa Parroquial de Masma, cuxo propietario é o Bispado. Certo. En este senso, existe un convenio polo que o Bispado cedeu o pazo de Bonaire á Deputación Provincial de Lugo na década de 1980. O pazo foi cedido pola Deputación a unha asociación de toxicómanos para labores de desintoxicación e de rehabilitación, e anos despois un incendio destruiu o edificio case por completo, e desde entón o seu estado é de total abandono. Xa no ano 2007, nunha visita do presidente socialista Gómez Besteiro, apuntaban a necesidade de recuperalo, intención a que se sumaba o primeiro tenente de alcalde Modesto Díaz. Polo tanto, esta infraestructura leva anos completamente abandonada e presenta un estado ruinoso, o que dificulta que poida dárselle uso. E, ademais, o convenio asinado no seu día entre a Deputación e o Bispado establece que o edificio ten que volver ao seu propietario no seu estado primitivo, sendo así, a Deputación teria que intervir e acometer a súa recuperación antes da súa entrega. Así, o Grupo Provincial do Partido Popular traslada a seguinte pregunta. Conta o Goberno Provincial cun plan e calendario de actuacións de cara a recuperar e rehabilitar o pazo de Bonaire? A resposta, que irá acompañada de unha contextualización máis minuciosa e que seguro que é interesante para quen pregunte, para todas as partes e para a sociedade en xeral, é que nos interesamos en este asunto, pero non ten unha resolución sinxela polo cronograma que vamos a ver a continuación. No ano 1983, o 2 de maio, o Obispado de Mondoñedo Ferrol cede á Deputación Provincial este ben en uso gratuito da finca denominada Bonaire para a exclusiva finalidade de atender a rehabilitación de drogodependentes, para esa exclusiva finalidade. Conclúe o prazo, ou ben pasados 30 anos, ou antes de transcurriren 2 anos continuados ou 3 no plazo de 5, sen que se adique o destino exclusivo da cesión. O ano seguinte tamén concluiría de que calquera organismo público crease na provincia un servizo co mesmo fin, o da rehabilitación de toxicómanos ou drogodependentes. A Deputación de Lugo recóllese nese contrato do ano 83 que debe devolver o edificio nas mesmas condicións que o recibiu. No mesmo ano 83, a Deputación cede a ALAT as instalacións, ALAT, Asociación Lucense de Axuda ao Toxicómano, as instalacións para o mesmo fin e coa mesma
condición de devolver o edificio no estado no que o recibía. No ano 85 é a LAT, esta asociación, a que cede para o mesmo uso o edificio á Asociación El Patriarca, sin a conformidade da Deputación e recollendo tamén esa estipulación de que fose devolto no estado no que era recibido. O 18 de outubro do ano 1991, o Obispado de Mondoñedo Ferrol comunica á Diputación de Lugo que o edificio foi devastado por un incendio ocurrido o 4 de decembro do ano 1990. E no ano 1992, a Diputación require a ALAT e a El Patriarca cesionarios da cesión que tiña a Diputación para que repoñan o edificio ás condicións anteriores. Tamén no ano 92, o Pleno da Diputación acorda resolver o contrato con ALAT e requerir de novo a reposición ao seu estado orixinal do edificio. E no ano 93, o Pleno da Deputación volve a acordar o requerimento de novo desa reposición dese edificio, neste caso a Asociación El Patriarca e a Asociación LJ Egelmayer, que andaba aí polo medio. Hasta dende aquela non se volveu a saber nada máis de isto ata cando no ano 2011 o Obispado de Mondoñedo traslada á Diputación a súa interpretación sobre este convenio sobre este edificio, no que recoñece que a cesión era por 30 anos, polo cal vencería o 2 de maio de 2013, é dicir, hoxe estaríamos na inexistencia dese convenio, ou que, segundo as outras estipulacións, tería vencido con anterioridade polo feito de suspenderse o servicio durante máis de 2 anos ou 3 anos dentro de 5 anos. E propón para a solución da situación do Estado a compra por parte da Diputación, polo que ofrece un precio de 1,5 millón ou 1.400.000 euros, sin ningún tipo de sostén técnico que acredite esa valoración. Esa é a situación na que se atopa. Hoxe o edificio non é responsabilidade da Deputación. A Deputación intentou, como se pode ver, está documentado, que por parte das entidades cesionarias fose reposto a situación na que foi cedido. O propio Obispado recoñece que é moi difícil repoñelo e que houvese sido moi difícil repoñelo no seu tempo e, polo tanto, estamos ante unha propiedade do Obispado con unha especial significación e relevancia patrimonial para a cidade de Mondoñedo tamén, no que estamos interesados, pero que a priori a opción da compra que a que dá o Obispado por ese valor que non está cuantificado nin sostido técnicamente, parece inaxeitada para a situación económica, para a situación política e para a situación ou para o programa do que pretende ser o goberno da Deputación. De todo iso, evidentemente, está documentado, poden ter acceso a elo cando o consideren. Si me permite unha breve intervención, agradecéndolle unha explicación tan detallada, toda vez que nese ano 2011, non sei se foi previo ou anterior á visita do anterior presidente, en donde o goberno por aquel entón do Concello de Mondoñedo e o presidente da Deputación manifestaban unha actitude positiva a intentar a posta en valor dese inmoble, que, aínda que a propiedade non se discute, tampouco se discute que a destrucción do mesmo se produce en tanto en cuanto o uso estaba cedido á propia institución provincial. Aínda que non haxa un plan ou un calendario de actuacións, se me permite unha repregunta, me chega cunha vontade ou unha intención de poder abordar este tema nun futuro inmediato, toda vez que dende o ano 11 naide tiña ningunha información pública, polo menos ao respecto, para poder traballar nesa dirección. É indudable que a min, de xeito local, me interesa como alcaldesa de Mondoñedo, pero tamén a comarca, e dende o punto de vista cultural, pois, sen dúbida, é un edificio cun valor patrimonial importante, aínda que neste momento está nun estado de abandono. Si me gustaría que quedase claro, pois esa vontade en positivo tampouco se pide neste momento e con un contexto e unha situación xurídica económica tan complexa, maior compromiso neste momento inicial. Con iso sí que lle agradecería se poidera expresarse con claridade.
creo que me expresei antes da explicación detallada da cronoloxía, non? É dicir, estamos interesados en abordar este tema. Agora, non se pode facer con un calendario pechado, mas cando a proposta que hai do propietario do inmoble é unha proposta de venta que, pois din, 1,5 millón, 1.400.000 euros, que non está sostida en ningún soporte técnico ou de valoración ou de peritación. Moitas gracias. Hai outra pregunta relativa á encomenda de Suplusa que vai contestar o vicepresidente. Non sei se é preciso que proceda a lectura ou que moi brevemente a contextualice. Decía o voceiro do BNG e tamén nese punto o voceiro do Goberno que eran asuntos independentes, pero especialmente tendo en conta os últimos consellos de administración de Suplusa ou incluso algúns comentarios que nos chegan como grupo, creo que máis que nunca compre que en algunhas cousas o pronunciamento seña claro. Neste caso, cal é o posicionamento do Goberno sobre a vixencia da encomenda de xestión á Sociedade Urbanística Provincial de Lugo para a construción e xestión dos centros de atención a persoas maiores. A posición do Grupo do Goberno sigue sendo a mesma que era antes da toma de posesión miña como presidente. En principio non coñezo ningún tipo de actuación que leve a este cambio. Sí que hai rumores, cada un opina, obviamente estáse tendo reunións cos alcaldes, que son as cada un opina o que sería mellor para a súa residencia, pero, bueno, en principio, esa posición do Goberno sigue sendo a mesma. Enténdese entón en vigor a encomenda de xestión? Sí, enténdese en vigor a encomenda de xestión e, de feito, outro día aprobamos en Suplusa a petición desta para que fora prestadora de servicios sociales, co cual podemos facer efectiva esa encomenda de xestión, cousa que antes, como usted moi ben coñece, era imposible. Nada máis, non sei se unha cosa. Vale, gracias. Bueno, pois se non hai máis temos, levantamos a sesión.